Bo día. Onde está Nico? Bo día a todos e a todas. Imos comenzar o pleno. Eu lembro a todo o mundo que cambiamos os plenos das 9 da mañán ás 10 da mañán para poder facilitar o traballo aos diferentes grupos parlamentarios e que o pleno comeza ás 10. Estou me referindo neste caso tanto ao Goberno como ao resto de membros desta Cámara. E tamén unha cuestión de respeto para os medios de comunicación que están aquí dende a hora, e eu tomo tamén esta pequena chamada de atención tamén en primeira persona, que quede ben claro. De acordo? Comenzamos, señor secretario, ten vostede a palabra. Bueno, bons días. O primeiro punto da orden do día desta sesión ordinaria do mes de febreiro é a aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 28 de dezembro do ano pasado e da sesión extraordinaria do día 21 de 1 de 2019. A de xaneiro ainda non está entregada, pero entregarase a semana que viene ou cando este. Observacións? Entendo nada. Continúe. Entón, quedan aprobadas por unanimidade. Punto número 2. O señor alcalde dá conta da relación de decretos e resoluciones da alcaldía que dictou dende a data da anterior convocatoria plenaria, que foi no mes de xaneiro, ata a data da convocatoria desta sesión, que foi o martes. Teñen copia, quedan enterados, e se non poden obterlos. Punto número 3. Expediente dos informes, dación de conta dos informes de morosidade e período medio de pago correspondente ao cuarto trimestre do ano 2018. Dase conta por parte da Tesourería do estado da morosidade e do PMP do cuarto trimestre do ano pasado. En líneas xerais, a modo de resumen, o período medio de pago do Concello foi de 14,38 días e do padroado foron de 17,43 días. Quedan enterados. Que xa cumpre o patronato, me parece. Sí, cumpre dentro de 30 días. Continúa. Punto número 4. Expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito 2P/2019, Rally do Cocido 2019. Señora concelleira. Bos días. Pois nada, trátase de facer unha modificación de crédito para poder dar unha subvención nominativa de 20.000 euros á Escudería La Lindeza para poder realizar o Rally do Cocido, a 51ª edición do que, como se titula isto. Ahora, como está nunha categoría superior, que está a nivel nacional, pois ten maior repercusión. Tamén implica para a escudería un aumento do orzamento, por iso se xustifica este incremento na subvención nominativa. Algún comentario? Sí. Adiante, por favor. Sí. Bos días a todos. Esta modificación chegou ás comisións informativas con 18.000 euros. Ali houve que facerlle un enxague para que foran os 20.000 que, polo visto, habían falado con eles. E serven para pagar eses 20.000 euros polo que nos dixo o interventor para unha memoria do rally que recolle que sobre 130.000 euros do custo total do mesmo. Nada a coxetar sobre a cuantía destinada, que nos pode parecer razonable, male que nós, pois non o vimos por un miúdo, pero vendo o montante total parecenos razonable, pero o que xe non nos parece razonable é que levamos durante varios meses, o que nos queda, hoxe veñen 4 expedientes a pleno de extraordinario suplemento de crédito. O que non nos parece normal é que isto que tiña que vir desta forma, porque iso demostra que o Goberno non fixo os deberes. Iso débese exclusivamente a que non hai orzamento.
é que estamos funcionando co orzamento prorrogado do ano 2017. E aí eu quero darlle un tirón de orellas ao goberno, políticamente falando, no sentido de que a nós non nos vale que digan que non teñen maioría no pleno, porque sí que poden aprobar os orzamentos. O orzamento 2017 aprobarno con a moción de confianza. A moción de confianza para ustedes políticamente ten cero riesgo. Simplemente co presuposto hai que facelo. Pasou o ano 18 e vostedes prorrogaron o 17. E agora ven o 19 e é o segundo ano que vostedes prorrogan as cuentas do 17, tendo capacidade para aprobalas. Vostedes non son o goberno de Pedro Sánchez, que sin justificar para nada ese home non dou aprobadas contas. Nin o de Jesús Vázquez. Nin o de Jesús Vázquez. Pero eu falo do noso. Quero dicir, de que o goberno central non dou aprobadas contas, obviamente non dou aprobadas contas, e xustifica que disolve as cámaras. Na vida municipal non se pode, pero é que ustedes sí que dan aprobadas contas. Simplemente teñen que traer un proxecto de orzamentos e se a maioría do pleno yo rechazara, que estaría por ver, porque a mellor é a cuestión de negociar algún tipo de partida, porque nos demostramos que podemos chegar a acordos co goberno malia que teñamos unha relación non moi fluida de funcionamento, pero sí que podemos chegar a acordos, como chegamos cos remanentes, e podíamos chegar a acordos tamén nos orzamentos. Pero é que ainda que non chegáramos, ustedes non teñen un orzamento porque non queren. A ver, señor Crespo, eu creo que... Eu non estou nun uso da miña palabra, eu poderei dicir o que queira. Con todo respeto, digo, creo que non é... Eu gustaríame que non me interrompira. Pero digolle, para marcar un pouco as normas de... Non son 5 minutos de intervención. Digo yo co espírito máis constructivo, de verdade. É dicir, vámonos a centrar nas cuestións, se tan amable, de acordo? Pido yo, por favor. Non lle volvo a interrumpir. A ver, eu vou dicir o que estimo oportuno, como se quero falar de churras e merinas, porque estou no uso da palabra e creo que no uso da miña palabra lexítima e democráticamente podo dicir o que queira. Lle gustou ou non lle guste. Mira, os debates son así. É dicir, eu podo falar do que está no orden do día ou podo falar no que me parece a min que ten que ver indirectamente co orden do día, que é o caso que estou falando. Eu que digo é que estas modificacións de crédito que están vindo aquí, se vostedes fixeran un orzamento non terían que vir. Por lo tanto, é unha neglixencia política de ustedes. E é un tirón de orellas ao goberno porque teñen que gobernar a base de decreto cando podían, se quixeran traballar, que presumen de ser uns grandes xestores e desde o punto de vista económico moito máis, pois resulta que vostedes traían un orzamento de presupostos que é o segundo ano prorrogable e que, en palabras do interventor, isto convírtese en insustible, porque é normal. Xa non son a prórroga do ano pasado, é a prórroga do outro ano. E vostedes non trouxeron aquí o orzamento, e sabe que lle digo? Que esa é unha involución para o funcionamento do mesmo. Por iso despois non hai partidas para peles, por iso despois non hai partidas. Como vai haber? Non hai partidas para nada, porque é un presuposto de hai 2 anos. E, por lo tanto, se vostedes quixeran telo aprobado o orzamento do ano 19 por moción de confianza, que ten, como digo, cero risco para ustedes, hoxe terían un orzamento e non terían que vir aquí isto. Gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Señora concelleira, perdón, señor secretario. Punto número 5. Expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito 3P/2019, reurbanización da Rúa Alcalde Ferreiro. Bueno, pois trátase tamén dun expediente de modificación de crédito para poder dotar de a partida destinada á inversión de reposición de infraestructuras e bens destinados de uso xeral á reurbanización da calle Alcalde Ferreiro. O importe serían 20.509,50, que irían destinados 10.466 á redacción do proxecto, 4.598 á dirección de obra, 1.452 á coordinación de seguridade e saúde e 3.993 o estudio xeotécnico e a emisión do correspondente informe. Isto dótase ca baixada doutra partida da amortización dos préstamos, é dicir, agora hai unha baixada significativa na amortización porque xa se foron cancelando moitos, entonces a deuda vida é moi inferior e permítenos financiar este tipo de partidas. Alguna intervención? Sí. Bueno, en primer lugar, ocurre o mismo que co outro. Se tuveran feito orzamento non terían ese problema. Pero nós estamos dispostos a votar a favor
desto, pero as condicións que vamos poñer son as seguintes. E vostedes dirán se nos las aceptan ou non. Primeiro, queremos saber que vai pasar co que se tiña adjudicado un proxecto de aceras e outro do firme. O que se tiña adjudicado, que vai a pasar? Sí. É dicir, votase o firme da rúa. O firme, me refíreste ao asfalto. Eso ríllase o actual e botas unha capa nova. O sea, que esa parte do proxecto, digamos, faise. Sí, porque foi adxudicado en 2 xa. Entendo... E o das aceras? Entendo que antes de 15 días estará asfaltado. Entendo que... E os aceras que pasa? Suprímese. Pero suspéndese, a ver, eso estaría adjudicado a unha empresa X. Que pasa con esa adjudicación? Resolvese? Como se resolve? Xa, pero cales son os prexuicios para o Concello? Cero. Cero. Sí. Sí. A ver, hai dúas empresas para unha obra que non se vai facer. O sea, unha é, vais a facer unha, que é botar o asfalto, e logo a das aceras suspéndese. Eses cartos para onde van destinados? Os que se suspenderon. É dicir, había aí, canta cantidad era que había adjudicada para as aceras? Más ou menos? Non nos sabe o interventor? Está aí, que veña aí dunha vez, que era falando por teléfono. Disculpe. Non me acordo, porque aparte foi dentro de todo o paquete de reunións. Faise o asfaltado. E outro resolves de xeito amistoso, sin contrapartidas públicas. A ver, se é tan amable, volvo a plantexar a pregunta. Ben, estamos coa modificación do crédito de alcalde Ferreiro. Nós estamos dispostos a votar a favor desta partida, pero estaba preguntando que a parte do asfalto, polo que dicen vostedes, esa vai se facer, é dicir, a empresa Narón vai facer a parte do asfalto, ya das aceras, esa suprímese, polo que di o tenente alcalde, sin ninguna contraprestación polo Concello, non? Ben, os diñeiros, esa adjudicación de canto era aproximadamente, o das aceras? Pois creo que era de 54 e creo que se adjudicou por 35. Bueno, digo... Eses cartos para onde van destinados? Pois os cartos son da línea da Diputación que hai que destinalos a outros, claro. Pero pódense redestinar a outra partida ou a alguna outra cosa? Claro, que é o que imos facer. Pero non ten que ser necesariamente a esa? Ni moitísimo menos. É un cambio de proxecto, non ten máis... Entendes? É como cando faz na Diputación, moitas veces lle mandas un proxecto e depois o varías e o destinas a... Pero está adxudicado. Vos contemplaste, eso non terá... A ver, eso vai a remanentes ou pérdese ou podese readxudicar a outra? A ver, eso non xa o consultamos na Diputación cando vimos que tiñamos, cando detectamos o problema. Entón, esos cartos agora, nada, o que hai é que presentar unha nova finalidade para os mesmos e xa está. Polo que nos dixeron non ten máis problema. Logo cambiaría a norma, porque cando estábamos nós, cando tiñas unha obra que che había autorizado a Diputación e a adjudicabas, se a querías cambiar unha vez adjudicada, eses cartos perdíalos. Podía dar graciablemente a Diputación de fondos propios da Diputación o presidente por resolución presidencial. Podía dar, digamos, para que o Concello non perdera, pero que é a parte oficial, cascaba, Cando estabades vos non existía o que existe agora, que son estas líneas, non? Que son cartos directos que deciden os concellos onde invertilos. Sí, pero cando a Diputación che fai unha autorización, esa autorización é adxudicada, iso iba a remanentes da Diputación. Que ocorre que, políticamente, pudiache firmar un convenio para dicirche esos 50.000 euros que tiñas para esas rúas, pois douchos de resolución presidencial de diñeiro de libre disposición do presidente. Bueno, non hai problema ningún, consultarémolo. Eu aí, xa digo, eu lle contesto o que nos dixeron ali. Eses cartos non se perden. Polo que nos dixeron en absoluto, claro. Vale, resumindo, nós estamos dispostos a votar isto a favor, pero exiximoslle ao Goberno o seguinte, que as mesmas condicións que se lle poñen a un veciño cando quere facer unha rúa, que as faga o Concello. É dicir, ese proxecto deberá levar a lo menos separación de pluviales e fecales,
deberá levar unha reposición integral da traída de augas, este en fibrocemento ou en PVC, pero daquel vello de hai 40 anos, que é un PVC, o primeiro PVC que veu, digamos, que está máis ben superado. Entón, que leve separación de pulveras e fecais, que leve a reposición integral da traída, e a terceira condición que poñemos, que leve tamén a línea telemática para meter cable de fibra óptica. Iso é obligatorio en todas as urbanizacións. E a maiores pedimos que se repoña o alumeado público, porque é un alumeado público que ten 30 e pico de anos, casi 40. Se mal non recordo, esa rúa foi aberta alá polos anos 80 ou por aí. Entón, obviamente, os materiales que meteron ali serían moi deficientes. Entón, nos pedimos o alumeado público novo, pedimos separación de pluviales e fecales, pedimos traída de augas, reposición integral da tubería nova, e pedimos que vai a unha línea para o paquete que normalmente se facía en colaboración con R desde o Concello, que era un bloque de distintos tubos por cada acera para poder meter fibra óptica e que quede aí, como nas outras rúas están feitos, unha cantidade de buratos de buratos, de conductos para poder meter no futuro fibra óptica de varias empresas, se fora necesario. Con esas condicións, se o proxecto vai levar todo eso, non estamos de acordo, votamos a favor. Sí, o proxecto é como lle dixemos aos veciños na reunión que mantiven eu con eles e como dixemos públicamente, vai levar isto e algunha cousa máis. Quero dicir, vai ser unha actuación integral. Por eso, se vos fixades na partida que metemos aquí, na modificación de crédito, é unha partida xa importante valorando obviamente polo técnico municipal, e dixemos valora a hora de poñer as cantidades para facer o proxecto e despois evidentemente o que é dirección de obra, o que é o estudio xeotécnico, todo eso, pois claro, o técnico calculou en función a estas características que lle dixemos que tiña que levar e o custe, porque é un porcentaxe do custe da obra estimado. De acordo, a ver, nós, si o proxecto vai ser un proxecto de reforma integral, estamos de acordo, pero digo eu, sin entender moito de obras e sin ser técnico de obras, si vostedes votan agora o asfalto, sepan que despois só se vai poder actuar nas zonas das aceras, porque o asfalto se votan ou van a levantar despois, porque depois cando hai que meter unha conducción, ese asfalto que se vota agora, habrá que levantalo. Non sería mellor negociar ca empresa que vota o asfalto e unha vez que paralizan as aceras, paralicen tamén o asfalto e facer a calle de novo totalmente? É dicir, porque senón, a ver, agora, se ustedes lle votan o asfalto, cando despois que irán fazer as aceras, vanse topar co problema de que cando se fagan as aceras vaise destrozar parte dese asfalto que se vota agora a novo. E non era mellor negociar ca empresa que non votara o asfalto ou que o prorrogase? É dicir, oiga, non vote o asfalto vostede, pagámoslle, negociar con ela, e dicirlle, oye, mire, pagámoslle usted o asfalto que ten adxudicado, perfecto, pero vai non votar cando se faga a outra fase da obra. Entón, cando este feito, vostede votou e así a calle queda perfecta. Se non, parte do asfalto que votan agora, cando se faga a obra, o meter separación de pluviales e fecais, vai se ver afectada. Non sería máis lóxico parar o asfalto ou negociar ca empresa a superación do asfalto e non lle pagar esa cantidade, ou dicirlle, oiga, poñame este asfalto en stand-by, que vai ser o mesmo, e cando teñamos feitas as aceras cos servicios todos, bota usted o asfalto e entón a calle queda empatenada. Non sería máis lóxico eso, digo eu? Sí, a ver, si se dan conta, isto son unhas cantidades que foron as remanentes, iban no paquete de xesteira de... Sí, nese paquete iba remanentes, polo tanto, esa posibilidade... Vamos a ver, nós tamén vemos unha cuestión, non? Que en Alcalde Ferreiro está destrozado. Vale, entón nos tamén vemos administrativamente como funciona esta casa, seguramente como todas, pero esta é así. E desde que ti empezas até que ti executas, pois estamos, polo que eu vexo, tardando un ano. Vale?
entre redacción de proxecto, licitación e todo o tema. Bueno, eu non vexo posible que o alcalde Ferreiro teñamos un ano co deterioro que ten o asfalto, bueno, me parecería intransitable. Por lo tanto, aí, claro, hai dúas posibilidades que vai marcar o proxecto, non? Que é unha ampliación das beirarrúas, por lo tanto, suprimir un carril de estacionamento, que é abertamente a posibilidade que máis, e é coñecido, que máis me agrada, ou hai outra posibilidade que marcará tamén a redacción do proxecto para despois decidir que sexa manter as dúas beirarrúas na medida que ten actualmente. Ben, a segunda posibilidade supón que habería que facer unha actuación mínima sobre ese asfaltado que se fará nos próximos días, pois son os bordes, non? Vale, das beirarrúas, e a outra, pois, evidentemente, ten unha actuación moito máis agresiva sobre o mesmo, non? Pero estamos falando de que un horizonte de tempo tan amplio, pois, teríamos unha rúa que sería imposible transitar por ela, non? Por lo tanto, claro, dentro da valoración, entendemos que nin moito menos se vai ter que actuar sobre todo o que se faga agora, pero sobre unha parte evidente que sí. Ben, pero nós non o faríamos así, desde logo, pero ustedes son responsables deso e nós non temos nada que decir se ustedes o queren fazer así, pero eu polo menos suxeriríalle que, como hai que meter separación de pluviales e fecais, cando se bota o asfalto, que negocien ca empresa que deixen os tubos das pluviais metidos, porque se non despois vai haber que levantalos. Falo no que é a parte de asfalto. Vai ou non vai a ampliación... Pero a empresa só ten un asfaltado, como vas negociar con ela nada? E nun paquete de remanentes dunha licitación? A ver, todas as obras, cando se axudican as obras, salen imprevistos. Entón, ti axudicas unha obra. E ti, ese imprevisto non lle poden meter... Hai unha figura que se chama reformado ou complementario e liquidación. O sea, calquera obra ten un posible reformado, sempre cando surge un problema, un complementario, que os interventores lle poñen pegas, pero que legalmente é admisible, é unha liquidación. Non se podría negociar que a empresa que está poñendo asfaltado que metera un tubo de pluviales, porque despois ese tubo de pluviales... Mire, a ver, eu explicolle por experiencia. Se vostedes queren meter todos os servicios na acera, van ir tan compunxidos que non van coller. Porque despois na acera, se ustedes teñen que meter a liña para telemática, a liña de fibra óptica, ou do que lle queiran chamar, máis o alumbrado público, 2, máis a separación de pluviales e fecales, 4, máis a traída de augas novas, 5. Son 5 actuacións que nunha beirarrúa, por ancha que sea, non collen. Normalmente o que é a pluvial sólese desplazar po que é a parte asfaltada, ou metes incluso polo medio e leva unhas tuberías. En Lalín, curiosamente, tedes todo polas beirarrúas. Non todo non. Sí, prácticamente en todas as rúas, sí, de verdade. En Lalín... Hai colectores de pluviais. Mire, por exemplo, polo menos que eu saiba, 3 rúas teñen un colector de pluviales polo medio e veñen en un... E neste caso está nas beirarrúas. Bueno, neste caso non hai. Sí, pero quero dicir, en todas as... En Lalín, a construción que se fixo hasta agora, vale, o sea, que fixéchedes, era precisamente meter todo ese tipo polas beirarrúas. Isto que din os técnicos de urbanismo. Non, pero, por exemplo, imagínense, a calle principal ten o colector de pluviais polo medio e medio. Polas beirarrúas ten separación de pluviales e fecais. Por que? Porque non collía físicamente. Non collía físicamente. Onde colle físicamente, sí, nunha beirarrúa ancha colle físicamente. E o que lle digo é para que... A ver, o que é unha mágoa é que ustedes botan un asfalto e que dentro de 6 meses haxe que levantalo. Pero, bueno, alá ustedes. Nós, se lle meten ao proxecto novo esos condicionantes, estamos dispostos a votar a favor. Que quede recollido aquí na acta e punto pelota. Unha cuestión, un asfaltado dun importe, ningún importe menor, pero quero dicir, non falamos de cantidades grandes, un asfaltado que é moi necesario, porque senón a situación de saber a rúa un ano non a soporta e o vedes igual que a nós. Pero un ano, a ver, facer un proxecto non leva un ano, sobre todo cando hai remanentes... Un proxecto licitar, é a experiencia que vemos que temos aquí. 4 meses. O galla que en 4 meses... Vale, nós desde logo que estamos facendo todo, non estamos perdendo un só segundo, por iso se ven aquí, en tramitar estas cuestións, vale? Nós, canto antes se dé, moito millor. E máis, e a ninguén se lle escapa que non vai ser, obviamente, unha cuestión deste mandato. Quero dicir, que o que veña...
Resumindo, se non perdemos máis Resumindo, tempo. vai ser unha actuación integral desa beira rúa. Bueno, en esa actuación integral queda comprometido que vai alumeado público novo, que vai separación de pulveres e fecais, que vai traída de augas nova e que vai a línea que vai a telemática. Vai eso como mínimo. A maior se queren meter vostedes... Pero como que vai comprometido? Xa anunciei eu que levaba todo eso. Claro, é que eu comprométome, pero digo, xa anunciei, é un compromiso que xa adquirín. Para eso facemos isto. Sepa que deberían negociar con R, como facíamos nós, para que lle dese paquete, o Concello fai a obra física e R pon a paquete, porque senón teñen que pagar vostedes. O DR daba para debatir aquí outro día, se quere. Sí. Sí, pero ten razón. Con esas condicións non estamos de acordo. Procedemos á votación. Entendo que usted non quere decir nada, non? Votos a favor. Seguimos, seguinte punto. Punto número 6. Expediente de crédito extraordinario, suplemento de crédito 4P/2019, Feira do Cabalo. Bueno, trátase de outra modificación de crédito para poder otorgar unha subvención nominativa por un importe de 8.000 euros para poderse celebrar a 30 edición da Feira do Cabalo, que este ano lle toca a Asociación Cabaleiros de Lalín e que teñen previsto celebrar o 12, 13 e 14 de abril do ano en curso. Comentarios? Sí, a Feira do Cabalo, sin dúbida, é un evento importante para este pobo. Simplemente unha dúbida, é dicir, pasou co do rally que viñan 18.000 euros, pero habían falado con eles 20, motivo polo que se cambiou de 18 a 20, non? Eu, polo que teño entendido, a Feira do Cabalo se falou co tenente alcalde e se falou de 21.000 euros máis IVA e logo que quedara falado con vostede, a ver, eu digolle que quedara falado, non estou acusando a vostede de nada, que falaran de que eles pediron 21.000 euros máis IVA e que o tenente alcalde lle dixo 18 máis IVA. Obviamente, aquí veñen 18. Si é máis IVA, habría que considerar a parte do IVA. Eu digo porque, polo visto, eu que negociou vostede con eles, non o sei. Vostede está aquí? Non, eu dixen, perdón, porque estou afónico, non me mellora a afonía. Eu falei con eles, díxenlle que o ano pasado había 16.000 euros, que todos os anos había 16.000 euros, e que se iba a subir a 18.000. Eles din que hai unhos custes, que teñen unhos custes, porque meten cousas, é unha decisión deles na Feira do Cabalo, pero meten cousas que non teñen nada que ver coa Feira do Cabalo. É dicir, orquestas e eso, pois non é algo que se xa financiable pola Feira do Cabalo. E digolle que van levar, polo menos, o gastado o ano anterior na Feira do Cabalo. Son 18.000 euros. Fíxese vostede que cando nós chegamos aquí, para a Feira do Cabalo non se chegaba aos 10.000 euros. E agora temos 18.000. E é para cubrir prácticamente o 100% dos gastos. Non un asunto como o do rally, onde co rally cúbrese coa subvención municipal aproximadamente 15-20% ou 25%, entre 15 e 25%. Aquí é para cubrir prácticamente a totalidade dos gastos. Eu creo que é razoable que sexan 18.000 euros, vale? Porque estamos subindo a cantidade con respecto ao ano pasado. Sí, pero a miña pregunta iba neso, o sea, simplemente que con vostede non se negociou 18.000 euros máis IVA, non? Se negociou 18.000 euros en total. Eu falei de 18.000 euros, iso, a ver se podes dar máis. Digo, home, dar máis, o Concello pode dar moito máis, sempre pode dar máis, pero ten que mirar os costes e oportunidades que supón e non crear, se o ano pasado organizou... Pero o ano pasado a Feira do Cabalo valeu 18.000 euros. O ano pasado a Feira do Cabalo organizou no Concello. Díxome o señor interventor que ao final liquidouse por 17.000 e pico. 17.000 e pico. Vale. Pensen que o programa deste ano é razonablemente distinto do ano pasado, Totalmente, eu creo que está mellorado, pero tamén hai unha parte, como xa lle digo, que non ten nada que ver, digamos, cunha actividade propia da Feira do Cabalo. Xa, pero se a do ano pasado valeu 17.000 e pico, casi 18.000 euros máis IVA, a deste ano, como é un programa moito máis denso, supónse que valdrá moito máis, digo eu. Por tanto, non pagaría o 100%. Eu creo que todas as organizacións traballan no que poden, as dúas... Non, eu non o discuto, simplemente eu eso non o discuto. E eu non critico a do ano pasado, simplemente digo que se a do ano pasado costou 18.000 euros aproximadamente o costo total, e vostede está dicindo aquí que a Feira do Cabalo que o que pretenden é financiar prácticamente o 100%,
a deste ano obviamente debería costar máis. Bueno, sí, pode que coste máis, pero evidentemente... Pero entón non van a financiar o 100% como no pasado. A ver, entendo que nunca se financiou o 100%. Entendo tamén que hai unhos impropios que non teñen relación ca Feira do Cabalo. Vale, hai unhos impropios, é dicir, a min podeme vostede decir que as orquestas non teñen que ver coa Feira do Cabalo e creo que as pagan eles cos cartos que sacan nunha barra, supostamente, existe unha barra ocupando lugares públicos. É dicir, que, bueno, que tamén eso está existindo, non? Por lo tanto, creo que é máis que suficiente a aportación, tendo en conta que no ano 2015, Feira do Cabalo non chegou aos 10.000 euros a aportación municipal, tendo en conta que no 14 o mesmo e no 13 o mesmo. E no ano 17, cando se sube a aportación para a Feira do Cabalo hasta os 16.000 euros. E este ano subese aos 18.000 euros. Eu asegurolle que con esas aportacións que nos dábamos había feiras do cabalo tan boas como as que fixeron vostedes, Non yo nego. Así que eso non me di nada, xa como se me di vostedes Pues entonces, que no ano aquí houve feiras do cabalo impresionantes poñéndose a cantidad tamén, e hai que dicir a vostede que, a ver, o Concello ten moitas maneiras de xestionar. Sí, claro. Eu lembrome, é que vostedes sempre fan o mesmo panexírico para arrimar ya asco a súa sardiña. E eu respeto, pero non o comparto para nada. Que é que o Concello pon máis. Hombre, o Concello pon máis porque antes o Concello negociaba uns paquetes que a Diputación que vostedes non negocian e negociaban uns paquetes que a Xunta que vostedes non negocian. Que negociaban vostedes para Feira do Cabalo? Explíqueme, deme unha explicación deso, porque non consta en ningún expediente. Pero mire unha cousa. Que paquetes negociou vostede para a Feira do Cabalo? Eu por exemplo, o Rally do Cocido. O Rally do Cocido, o Concello daba unha cantidade. Sí. E vostedes presumen de que daban unha cantidade, a cantidade que dan vostedes é superior a que dábamos nós, non? É o que presumen. Pero que non di vostedes é a verdad, porque a verdad é que eu sentábame co que organiza o Rally e co responsables da Diputación e dicía, entre Concello e Diputación, canto necesitades? Mire. Necesitamos tanto. A Diputación dicía ao presidente, bueno, pois nós vamos poñer por Rally tanto e o Concello con tanto. E chegábamos a un acordo coas escuderías. Non, pero deixame acabar. Teno vostede moi fácil. Teno vostede moi fácil que o seu grupo na Diputación pregunte polas aportacións que recibe. Sí, pero non me está entendendo. Porque creo que así incluso sale perdendo máis. Esa non falemos da Xunta de Galicia. Non, é que vostede levantou aquí unha cousa. A Feira do Cabalo, mire, a Feira do Cabalo, da que estamos falando, vostede di que daban máis. Eu digolle que as feiras do cabalo que se organizaban en Lalín, houve feiras do cabalo que poñendo a cantidad que puxo o Concello, había unha disposición por parte do Concello a outras cousas que se proporcionaban indirectamente, que por tanto son aforros que tiña a feira do cabalo. E se siguen proporcionando. Como? E moitas desas cousas se siguen proporcionando. Seguides proporcionando? Espacios. Home, pois non sei logo o que pasa ca feira do cabalo. Quereme dicir que as feiras do cabalo que había antes do ano 15 que eran malas? Eu non lle dixen eso. Bueno. É que usted míreme como é o produto final. É o que lle digo, pois entonces témolo moi fácil. Volvemos á aportación inicial. Pero como volvemos á aportación inicial? Usted non sabe que os tempos cambiaron. Bueno, ahora cambiaron os tempos. Home, e logo vostede, se vostedes gobernaran isto, queren comparar, vostedes sempre queren comparar, o sea, que a época, vamos a ver, quéreme dicir que ahora mesmo temos a mesma crise que había no ano 13 e no ano 14? Non. En Lalín non, está claro. Claro que non, aquí as cousas van mellor, que cando estaba vostede, as cousas. Non pode, en definitiva, mire, a mí está me pasando se vostedes creen que os 18.000 euros son suficientes, perfecto, pero non digan que a feira do ano pasado que costa o mesmo que a deste ano. Estánme pasando un dato importante que me din que lle diga que a Deputación só lle daba 6.000 euros ao Rally do Cocido. E agora dá... Estamos dicindo onde a organización. E tamén me din, estou transmitindo, e tamén me din que se na reunión que tiveron con eles outro día, se lle dixeron o mesmo que está dicindo vostede. E se lle dixeron que se era certo que este goberno lle estaba dando máis cartos, e que vostedes dixeron, remato, e que vostedes dixeron que sí, que estaba dando máis cartos, pero que vostedes sempre aprobaran tamén, que certo, as modificacións orzamentarias. Estou transmitindo o que me din. Mire, voulle explicar a vostede algo que deberían saber. A mí non, explíquelle o micrófono que lle están escoitando. A feira do Cocido
a Feira do Cocido. Ahora metemos a Feira do Cocido tamén. Vamos a ver, pero é para explicarlo a vostedes que non son capaces de entender o que é xestión. Oiga, non é o mismo un rally puntuable para o campeonato de España con puntuable para o campeonato galego, polo tanto é normal que a Diputación só faltaría, vamos, só faltaría. Por eso, o orzamento, escoite, por eso aumentamos as aportacións, cousa que non fixo a Xunta de Galicia, que reduceu o presupuesto para deportes un 40%. A ver, falemos claro, e se cargan a secretaria que teñen, a secretaria xeral, porque tira polo deporte, queren máis cartos polo deporte. E volve o tipo que tiñan ali de secretario de Estado outra vez a destrozar o deporte galego. Eu que digo é que se ustedes negociaron ca organización do Rally do Cocido a cantidade que chegaron a acordo con el, debían facer o mismo que a Feira do Cabalo. Toda a explicación está ben dado por eso. Por lo tanto, se vostede, que corresponsable que está organizando a Feira do Cabalo, quedou en que lle daba máis de 18.000 euros, que daba os 18.000 euros masiva, a la vostede. Vostedes o Rally do Cocido creo que lle daban 6.000 euros, me parece, non? É o que o dato que me están pasando tamén. Pero, mire unha cousa. Non, digo, estou preguntando. Esa como vostede me dide, é que mire, é que no ano 1990, cando vostede chegou á alcaldía, dabanlle par festas de la LIN 5.000 euros. Claro, agora damos 60.000. É que me di con eso? Señor Crespo, o que eu falei co responsable da Feira do Cabalo era que antes a subvención era de 16.000 e a ver se podíamos subir a 18. Eso é o que eu falei. Pero non poden comparar vostedes... Mire, vamos a ver. Non, perdón. Vostedes son trampalleiros, son tramposos solitarios. Vostede o que non está entendendo unha cousa. A Feira do Cabalo do ano 2017 levou 16.000 euros. Organizada pola mesma xente que vai organizar no ano 2018, que vai levar 18.000. Os mesmos que organizaban hai 2 anos van levar 2.000 euros máis. Os mesmos. Bueno, pero... Os mesmos. Pero se vostedes negociaron cor do rally para chegar a un acordo con eles porque lle pedían 20.000, porque non fan o mismo cor da Feira do Cabalo? Eu pidolle que fagan o mismo que cor do rally, nada máis. A ver, señor Crespo, os do rally pedían máis. Ou vostede cree que os do rally pedían 20.000 euros? Pero chegaron a un acordo con eles en 20.000 euros, non? Non, dixémoslle que máis de 20.000 non se podía subir. Eles claro que pedían máis. Aí creo que un escrito onde piden 21.000 e pico euros. Bueno, non o sei, eu creo que a Feira do Cabalo vostedes non deberían meter no mesmo saco a do ano pasado que a deste ano. Xa non a meto. Conchos, a do ano pasado costou 18.000 euros, non lle deberían dar o mesmo, deberían lle dar 20 ou 21. Escoite, costoulle 18.000 euros ao Concello organizala, porque pagou todo o Concello, non houve subvención. Vostede sabe que cando se outorga unha subvención e xestiona xeito privado, hai determinados gastos que non son, digamos, costeables e hai unha posibilidade de negociación que non ten administración. Claro que hai, pero... Bueno, eu creo que xa está este debate. Aparte, temos unha cuestión que non miramos quen organiza e quen non. Consideramos que a caída a Feira do Cabalo e polo tanto organice quen organice, agradecemos o esforzo de quen o está a facer. Por suposto, eso tamén eu. Señor Cruz. Simplemente preguntar si ten algo que ver que dependendo en que colectivo estea ou non estea un simpatizante ou un afiliado dun partido se tire máis por un colectivo que por outro, porque eu nas preguntas do último pleno falei simbólicamente de que había unha charanga que non participaba. Neste cocido din que é por criterios de organización. Ahora mesmo aquí vai ser por criterios do pleno. Eu valoro moi positivamente calquera das actividades que se están facendo, pero quero deixar constancia e pregunta de si a muller do organizador, do máximo organizador do Rally do Cocido, esa persoa que lle está pasando a vostede agora mesmo datos en directo no pleno, si vai participar nas listas de compromiso por Lalín. Eu contestolle xa lle contesto. Primeiro, que non é a persona que me está pasando nada, dígalle ao seu servicio da CIA que está mal informado, e punto 2, a resposta é non, o sea que pode estar tranquilo. Pois entonces podemos estar... E punto 3, é dicirlle tamén, que xa lle dixen anteriormente ao señor Crespo, que nos dá exactamente igual que organice, que nos agradecemos o esforzo. Vale, quedalle todo contestado. Pois quédame todo contestado, os lalinenses verán ao seu debido momento si tanto o organizador máximo do Rally do Cocido, ao cal lle mostro o meu apoio votando a favor desta moción, como a súa muller van a participar ou non directamente dunha lista política. A súa muller. E entonces... Usted lle dixo
Bueno, é que está mezclando cousas. Da igual. Bueno, non sei que dixen a súa ex-muller, No, no, que eu dixo teño a capacidade xa de cando estou falando non lle facer nin caso, porque tomei a decisión de intentar seguir co meu fío condutor sin escoitar as súas divagacións. Quero preguntar e quero reiterar si a muller do actual máximo responsable da organización do Rally do Cocido vai participar nas listas de C por L en Lalín, nas locais do 2019, ou vai participar ou non vai a participar. Simplemente era esa a pregunta. Dito isto, o meu máximo apoio para a organización, pero os lalinenses teñen que saber toda a verdade de cada unha das cousas que se xestionan desde esta mesa. Vamos a rematar xa con este tema. Sí, remato. Nos, independentemente de quen vai nunha lista ou noutra, vamos... É que de verdade, é que é alucinante, de verdade. A apoialo no sentido de que somos tantas listas que aquí case non vai haber familiar ningún que non teña algo nunha lista. Querolle decir que eu, por exemplo, eu teño claro... querolle decir que eu, por exemplo, teño bastante claro, aínda que agora hai xerais, por que lista se vai presentar vostede. Eso teño claro. Hai outros candidatos que non teño listo porque me cambian cada 10 días. Entón, eu pérdome. Mira que xa vou tendo experiencia, pero pérdome. Estou facendo na sede do meu partido unha especie de árbol guía de por onde se presenta cada un e os cambios que hai cada 10 días. Do cal non teño ningún tipo de sospeito do señor Crespo, claro, evidentemente. E dito eso, sabemos que a persoa que vai organizar, unha das que vai organizar a Feira do Cabalo, pois ao mellor non simpatiza ou non, esa é a cousa dela, e a nos danos igual, e nos agradecemos e moito o esforzo organizativo, de acordo? Como debe ser, ademais. Procedemos á votación, votos a favor. Quero volver a intervir. Podo volver a intervir? No, votos a favor. Teño dereito a volver a intervir. Rogo se preguntas por eso. Teño dereito a segunda intervención. Non teño dereito a segunda intervención. Dígolle que sí. A miña máxima valoración ás asociacións e aos colectivos que están organizando estas actividades para os cuales quero ratificar neste momento o meu voto a favor de cada unha dos movimentos de crédito extraordinarios que se fan hoxe aquí, o cual non quere dicir que as cousas tenas que saber o pobo de Lalín e ao mellor hai xente que ten que ter a súa opinión delimitada dependendo de quen estea nun sitio ou noutro. Neste caso eu podo dicir o que queira e podo dar o máximo apoio para estes representantes destes colectivos. Polo tanto, como en cada unha das votacións anteriores, o meu voto é a favor e darlle as gracias a estes lalinenses polo seu traballo. Eu tamén saludar dende aquí o meu equipo de traballo. Seguimos adiante. Procedemos á votación. Votos a favor. Seguinte punto. Perdón, que me está chamando o pregoeiro do Cocido. Teño que... Punto número 7. Expediente de crédito extraordinario e suplemento de crédito 5P/2019. Ainda que non di nada a orden do día e o campo de fútbol de Vilatusa. Bueno, pois trátase de outra modificación de crédito que estaba inicialmente no proxecto. A modificación estaba prevista para 16.940 euros, no que se incluía a redacción do proxecto, a coordinación de seguridade e saúde e a dirección de obra de instalación de eva artificial. Como ben apuntou Pincho nas comisións informativas, se non sería necesario o estudio xeotécnico. Entonces, consultado ao técnico, pois sí, asumeu que había cometido un erro nas memorias e que fai falta ese estudio xeotécnico, entonces que terá un custe aproximado de 3.993, polo cal xa faríamos aquí a inclusión deses cartos e a modificación de crédito iría a 20.933 euros. Sí, intervencións, por favor. Non hai. Adiante. Nada, bos días. Decir que agora poden salir na prensa anunciando que van a facer o xeotécnico do campo de fútbol. Antes, porque aquí anunciaron que iban a colocar un campo de fútbol, non hai proxecto, agora ven unha modificación de crédito do proxecto, non sei, calificativos para isto é o goberno en sí, xa vemos co que pasa con mitad das obras, é o reflexo, non hai máis. Parece que ratificamos que esta obra non deixa de ser unha obra antes das eleccións na que o goberno, nun movimento táctico impresionante,
acorda reunirse con xente relacionada co PP para entalar un pouco a situación e poder deixar unha herencia aos novos gobernantes de Lalín na xestión de un proxecto pois moi ambicioso. Polo que temos escoitado na parroquia, as prioridades da parroquia, non do deporte, poderían ser outras. Sin embargo, dado que consideramos que o deporte precisa de moitas máis instalacións, nunca vamos poñer trabas a estes proxectos porque tamén somos conscientes da nosa pouca jerarquía que temos dentro deste pleno. Pero, en sí, queremos denunciar que non deixa de ser unha obra, xa decimos, antes das eleccións, para poñerlle os deberes ao goberno entrante, que neste caso, estadísticamente, poida que sexa o PP. Non deixa de ser poñerlle os deberes e entalar financiación para o futuro. Polo tanto, esa é a nosa crítica. Deberíamos haber deixado esta obra para máis adiante porque son obras importantes e prometéramos que non íbamos facer grandes obras, que íbamos a atender primeiro certas necesidades como son os saneamentos. Na nosa humilde opinión teríamos que priorizar sobre outras cousas. Obviamente hai moitísimos acordos plenarios que non se están cumplindo e que antes de cumplir o orde lóxico deste pleno e deste alcalde tería ir cumplindo acordos plenarios e sí que son necesarias estas obras, son casi imprescindibles, pero no tempo, a temporalización non estamos de acordo. Despois de escoitados a moitos veciños, creemos que necesitan outro tipo de prioridades. Ben, eu procedo á votación, o digo en primeira persoa do singular, non necesito utilizar o plural majestático para dirixirme a ninguén. Entón, procedemos á votación. Votos a favor? Autorizamos, queremos... Aquí. Cando cheguen a ser 5, Dios mío. Seguinte punto. Punto número 8. Relación de facturas, reconocimiento extrajudicial de crédito número 7/2019. Adiante. Bueno, pois como xa ven sendo normal, na aplicación da base 15 do orzamento, pois traemos as facturas reparadas a pleno para aprobalas. Decirvos que hai crédito, que o traballo foi encargado, que se fixo o traballo ou se suministro material, están conformadas na súa maioría ou na casi totalidade, salvo as excepcións que vos vou a debullar a continuación, por un político e un técnico. Sí que se meteu na relación as que inicialmente non estaban conformadas porque teñen que conformarse manualmente. Sei que a concejala da área vos pasou unha copia delas porque non houbo que ir a recoller a firma ese proceso. Entón, para non cumplir plazos de pago, si non están conformadas polo técnico porque non hai ningún técnico da casa para facelo así, o do suministro de enerxía eléctrica, que é a primeira vez que ven. Isto é debido a que se finalizou o contrato o 30 de setembro do 2018, entón podíase anexionar a FEN e pedíronos que esperáramos porque están nunha redacción dun novo proxecto, entonces xa que as cláusulas novas, e é algo interesante para o Concello porque así non nos sacamos por 4 meses de forma independente para non ter que pagar uns custos de asistencia técnica cando despois sí que nos vamos a anexionar a este contrato. E polo do gas que firma o teniente alcalde tamén en solitario, non hai técnico municipal porque para o gas da Galescola decirvos que este xa se vai a susanar porque vai a súa inclusión no FEN a Xunta de Goberno luns. Toño, supoño. Ben, bos días a todos. A verdade é que vostede, señora concelleira, non ten un traballo fácil en este pleno. Recoller e defender os resultados do traballo dos seus compañeiros, pois vemos que máis da mitad do pleno son temas económicos. Mire, vamos a ver, nos, para non ser repetitivos en este tema, simplemente por ir un pouco o que vemos novo cada pleno, é dicir, siguen chegando reparos suspensivos, a vostedes a nos danos a sensación que a vostedes que lles dá igual. Esta vez baten un récord, 120.000 euros en reparos suspensivos ao pleno.
Ben, nos vemos que vostedes siguen sin ter en conta as exixencias que lle marca a intervención deste Concello na aplicación da base 15. Vemos que non poñen os medios necesarios para que isto non sexa recurrente. É dicir, parece que o que é recurrente xa se considera habitual, pero non debería ser habitual porque estamos falando de reparos suspensivos. Estamos falando, en esta ocasión, de 120.000 euros. Consideramos que hai temas que vostedes, polo que é o día a día do Concello, podría ser certo que é complicado a veces leválos ao 100%, pero sí que vemos que casi despois de que chegara a este punto recurrente en todos os plenos, vamos a casi cumplir un ano, está acabando o mandato, nos vemos que siguen chegando facturas cos mesmos conceptos. É dicir, despois de 8 meses ou 9 meses, non seguimos sin ver xustificación de que sigan chegando facturas de suministros que vostedes podían ter contratado. E mire, digo yo con máximo respeto ao seu traballo, porque eu sei que hai cousas que non dependen de vostede. Despois tamén observamos facturas novas, por exemplo, chega un reparo da Compañía Estatal de Correos e Telégrafos. Ben, é dicir, só lendo a documentación que vostedes adxuntan en este pleno, se vostedes quixesen facer algo porque non chegasen estes montantes a este pleno, vostedes poderían o facer sin ningún tipo de problema, porque esa factura é moi fácil que non chegue reparada a un pleno. Poderían chegar a un acordo vostedes con intervención para que as interpretacións fosen de outra maneira, pero se a intervención mantén eses criterios, eu entendo que esa factura con un simple convenio ca Compañía Estatal de Correos e Telégrafos, quedaría medianamente solucionado. Estamos falando de un simple convenio, é dicir, é un gesto tan simple de facer que non estamos falando de sacar unha contratación. Sin embargo, vostedes parece que collen o camiño máis fácil, que é traelo ao pleno e pasarlle a responsabilidade á oposición, como vostede mesma nos dixo fai un mes de que se estas facturas non iban adiante, a responsabilidade era nosa, que abocábamos as empresas a ir a un procedimento xudicial. Mire, vostedes poden facer moito máis. Nos está claro que o que non pretendemos, xa o dixemos desde sempre, é bloquear a xestión do Concello, nin tampouco prexudicar a ningunha empresa. Vamos a tomar a decisión, estuvémoslo falando, visto que vostedes, xa lle digo, gestos tan fáciles como ese convenio que podían ter firmado e xa non vir aquí, vamos a dividir esta relación de facturas número 18 en dúas partes. Vamos a votar en contra de unha serie de facturas, as facturas que lle relaciono ahora, vámonos a abster. Nos vámonos a abster... Perdón, quere intervir o interventor? Dígame. Entendí, perdón. Vale, nada, continúo. Vámonos a abster na relación de facturas número 18, vámonos a abster para que se proceda a súa aprobación. Vámonos a abster na factura... Perdón. Por unha cuestión organizativa, quero saber se isto se pode facer ou non. Quero dicir, o de dividir, non? Non teño ningún problema, quero que se pronuncie o señor secretario. Digo que a proposta é única. Sabería, non sei, habría que facer dúas propostas. Señor secretario, con todos os respetos, a proposta é única, pero non solicitámoslle que divida en dúas partes. Eu creo que iso pódese facer técnicamente, non hai ningún tipo de problema. En este pleno teñense rectificado expedientes, nas comisións informativas tamén se teñen rectificado. Nos solicitamos que a relación de facturas número 18 se divida en dúas partes. A factura 119 por importe de 907,50 euros, a factura 7 por importe de 123,90 euros, a factura número 10
por importe de 23,90, a factura 142 por importe de 565,80 e a factura número 2 por importe de 277,82 euros. Vámonos a abster para que se proceda a súa aprobación en este pleno e o resto de facturas vamos a votar en contra. Moi ben. Unha cousa máis? Sí, porque, a ver, A factura dos seguros dos funcionarios tamén nos vamos a abster. Disculpe que me pasei ahora aquí na relación. bueno, entón, quedan pendientes enerxía eléctrica, gas propano e as reparacións nos caixeiros do parking. E a de correos. Ya de correos, porque xa vostedes podrían solventala con un simple convenio. Entendemos que se non o fan é porque non queren. Vale. A de correos, todos lemos a documentación, e se vedes a consulta que fixo o interventor é a primeira vez que ven, e é certo que se pode susanar, pero non se pode susanar cando a consulta feita polo interventor foi a día 13 de febreiro e é a primeira vez, entonces considero que correos que non o poidades exixir de cara ao próximo pleno, pero cando a consulta e o criterio técnico, e aquí os técnicos deste Concello traballan con total liberdade e respetamos os seus criterios, pois veu que era recurrente, antes non viñan, é certo que é a primeira vez, fai esta consulta e estima que ten que reparala e firmarse o convenio, cousa que nós acataremos e susanaremos, pero desde o 13 que el fixo a consulta ao día que se convocou o pleno e hoxe estamos a día 22, é imposible firmar un convenio. Polo demais, a suministración que votedes en contra das grandes empresas está ben a xogada de que así protexemos os votos das empresas locais e as grandes empresas que vayan ao xulgado. Moitas gracias. Pois non parecía, Procedemos á votación. Votos a favor, Grupo de Goberno, votos en contra, os demais. Abstención, perdón. Non, que hai que facelo por partes. É dicir, pois vamos a proceder á parte na que o PP dixo... Deixeme a min, para que nos entendemos. A parte que non, iba a decir que non afecta electoralmente, é dicir, a parte que se absteñen, por así decirlo. Votos a favor. Eso. Votos en contra, 1. Abstencións, Grupo Popular. Ahora, a parte que vai cara ás grandes empresas que temos menos coñecidos. Votos a favor. Votos en contra, o resto. Moi ben. Menudo show. Bueno, veña. Perdón? Eu pensei que eran amigos teus. Mira, equivoqueime, Comigo non. De Fenosa? Non. Nunca comín con ninguén de Fenosa. Podes estar tranquilo? Non, nunca. De Fenosa? Nunca. Home, Vitoriano Reinoso, pero hai moitos anos. A mellor estabas ti por ali. De Fenosa, eu non comín con ninguén. Xa yo digo. Está morto. Eu, neste impasse, José Antonio, vos tiñades contrato de enerxía eléctrica. Fixéstelo algunha vez nos 25 anos? Non, así neste impasse que eles... Tuvestes contrato de enerxía eléctrica nos 25 anos vosos? Non, é unha pregunta. Nos tuvémolo, Non, Marta advertiu moitas veces do reparo da luz e non sacamos o contrato da luz. Nicolás. Non, é unha pregunta. Isto podedelo solucionar entre vós, que a persona que... Está votado, Nico, está votado, vamos a ver. Se cortan a luz, a saber. Procedemos, sigue. Que? Que sigas. Continuamos, señor secretario. Punto 9, entendo, non? Sí, punto 9. Expediente de prestaciones económicas de servicios sociales, renovación de aplicación reducida da tasa de orizo para o ano 2019. Bueno, pois trátase de aplicar as tarifas recollidas no artículo 5 da ordenanza, na que se distingue as familias con escasos recursos, familias numerosas
nas súas diversas categorías e as familias beneficiarias do Risga veñen cos informes técnicos favorables e nada máis. Alguna intervención a este respecto? Sí, bos días. O noso voto vai a ser favorable, pero non obstante volver a recordar e a recriminar a falta de rigor ca que traballan. Este é un expediente que en cada pleno que teñen que traelo ven sempre fora do orden do día e a sabiendas de que é un trámite que se sabe que se ten que tramitar e traer en tempo e forma, informado e con todo o expediente completo. Pois mire vostede que eu teño moitas dúbidas de que teña que vir a pleno. E eu creo que se estuvo cometendo un erro durante moito tempo, porque a ordenanza pon claramente que só se ten que dar conta nas comisións informativas e que aproba a Xunta de Goberno a relación dos beneficiarios. Non sei, o señor secretario di que ten que vir a pleno, pero non argumenta en ningún informe que teña que vir a pleno, porque hai outros habilitados nacionais desta casa que opinan que en base ao que pon a ordenanza non ten que vir a pleno. Entonces, ímolo estudiar porque é posible que non teña que volver a pleno nunca. Será unha cuestión que vostede, como concelleiro, ten que dirimir. Nos, precisamente, este tema o preguntamos nas comisións ao señor secretario, se viña ou non viña a pleno. E el mesmo, o luns, nos dixo nas comisións que sí, iba a vir a pleno. Pero iso non significa toda a falta de rigor co que ustedes tramitan este expediente, que é nefasta. A verdade é que non damos unha, Bueno. Porque polo que din neste pleno... A ver, eu quería falar do que... Todas teñen matices, todas teñen tal... Deus mío, Tan malos, perdón, señor secretario, que de momento dirixo o pleno. Tan malos non seremos. É dicir, é que non damos unha, Todos os expedientes hai un matiz, hai un comentario, hai un non sei que, Dios mío, Non sei como van os números deste pobo así. Siga. Bueno, eu solamente falar do que falaba o tenente de alcalde e o que se dixo nas comisións informativas. Efectivamente, na ordenanza fiscal que hai aquí sobre este tema, que ven xa de hai moitísimos anos, 7 ou 8 anos, cando estaba aquí a anterior interventora, consta expresamente que estas bonificaciones teñen que aprobarse por Xunta de Goberno e dar conta á Comisión Informativa. Que ocorre? Que a Xunta de Goberno é un organismo, un órgano deste Concello que ten dúas competencias, as que lle delega o Pleno e as que lle delega o alcalde. O alcalde non ten feito ningún decreto de delegación e o que consta expresamente é a aprobación desa ordenanza. Ademais de eso, hai unha delegación no oral que incluye a xestión tributaria. Entón, para o próximo pleno, eu estuve falando, por lo que decía o tenente de alcalde, coa tesoreira, e seguramente para o próximo pleno virá alguna norma xa clara, e seguramente virá por lo tema da derogación de unha parte desa ordenanza que se fixo hai moitísimos anos, onde pone que será aprobada por a Xunta de Goberno, que non cabe, porque agora non hai ninguna delegación, e o que existe é unha delegación oral, un convenio, e seguramente con esa derogación seguramente xa non terá que vir ao pleno ningún expediente destes. Pero hai que estudiarlo e hai que clarificarlo, vale? Vale. Hai que votar, non? Votos a favor. Seguinte punto. 10, non? Expediente 637/2019, ampliación polo pleno da comprobación da cantidade global destinada á gratificación do persoal no orzamento municipal. Ben, pois aquí trátase dunha proposta ao Pleno da Corporación para que autorice a ampliación no Orzamento Xeral do Concello da cantidade global destinada á asignación de gratificacións, pasando dos 31.000 euros previsto aos 76.900. Esta diferencia dos 45.900 restanse do concepto que xa estaba previsto no orzamento de produtividade. E así estamos dentro do límite legal que nos permiten as retribucións complementarias e esta ampliación vai permitir compensar a xente que por necesidades dos servicios públicos teña que realizar horas extras para poder acometer o seu traballo. Alguna intervención, Antonio? Sí.
como usted di que todo pasa así sin facer ningún comentario, vamos a facer tamén neste punto. Xa que... Enténdame a broma. Sí, eu tamén era con ese tono. É que vostedes a veces queren pasar os puntos da orden do día como se fora algo común e habitual, e sempre hai unha excepcionalidade. De feito, estamos falando de cambios en partidas que vostedes, ao non ter un orzamento, que era o que lle dicía o noso voceiro ao principio da intervención, xa non é que non teñan un orzamento. Non o fixeron, traballan con un prorrogado que tampouco se axustaba ás necesidades deste Concello. Por iso, en aquel momento, yo votamos en contra e agora teñen que suplementar partidas. Faltoulle decirme... Nos, en este punto, entendemos que as xornadas que se fan fora do horario laboral, vostedes teñen as que pagar, e por iso non nos vamos a opoñer a que vostedes suplementen a partida. Neste punto, vámonos a estar. Iba a decir que as valoracións que fixo sobre o orzamento pouco acaído para este Concello, olvidóselle de poñelo na nosa opinión, claro, porque o goberno ten outra, claro. Pero o que está pasando é que ven que vostedes teñen que cambiar. As partidas non se axustaban tanto á realidade que vostedes nos explicaron no 2017 cando lle votamos en contra. Eu vou ir a coller exemplo en Ourense, que teño co alcalde boa relación, e digo, vamos... Pero non estamos en la lingua. Bueno, ben, procedemos á votación, entón. Votos a favor? Sí, claro. Sí que me parece correcto que se suplante, que se produza máis economía para esta partida, pero o que quería facer ver e criticar eu que as productividades e estes cartos que van para horas extras deberían ser moito máis mirados, porque non me gustaría que xente que non é capaz de censurar, dependendo da cor política dunha persoa, tratos como o insulto de loba, despois teña productividades. Os axentes de igualdade ou calquera persoa ten que estar dedicado ao seu traballo e despois están cobrando productividades persoas que ao mellor non o merecían. Nos trasladamos antes da votación o máximo respeto a todos os traballadores que teñen dereito a horas extras en función do traballo que desempeñen. E recrimino públicamente as palabras e poñer en tela de xuizo o traballo de traballadores públicos como está facendo o concelleiro, xa non sei como calificalo. Votos a favor? A ver, perdón. A ver, póñanse de acordo entre vostedes. A favor, gracias. Digo porque a señora Montoto dixo abstención. Vale, de acordo. Non, digo que eu escoitei eso. Votos a favor. Unanimidade, seguinte punto. Entendínlles eso, disculpen. Vale. Non pasa nada. Seguinte punto. Punto número 11. Expediente do Centro Integral de Saúd, CIS, informe secretario en relación con a modificación do acordo plenario. O explico eu? Sí. Bueno, digo eu, porque vamos. Punto 11. Vamos a ver, aquí no pleno de Xaneiro, do 25 de Xaneiro, veo a cesión gratuita deste terreo dos 15.000 metros aí arriba, que antes era el Caral CIS. Entón, eu puse na acta un pouco o que entendía e estimaba, ainda que nos escritos, e no convenio ponía que había que cederlle o Sergas. Como a relación que tiñamos directamente co conselleiro, coa dirección xeral, co sentido común, parecía que o normal era que fora a Xunta de Galicia a cesión, pois dixeronme que non, devolveronme o escrito, logo pedí unha documentación, e a cesión e o Sergas, aínda que non hai que tomar en un acordo por parte do Sergas, que é o acordo do Consello da Xunta de Galicia, vai a intervención xeral da Xunta de Galicia, pero o Sergas firma a escritura e o que se queda cos terrenos. Vale? Algún comentario? Nada, bons días. Nos, decir que obviamente vamos a votar a favor e aínda que a vostede non lle guste que en todos os puntos falemos da súa mala xestión, home, un mes máis xa levamos dende abril que se supoñía que estábamos con este trámite, no mes de outubro vostede xa dixo que estaba feito, a ver se por fin agora en febreiro podemos darlle para adiante. Dame medo decirlle o que estou pensando.
non vai ser que mo tomen polo lado malo. Dios mío, tedes un morro, que morro tedes. Menos mal que solucionamos nos este tema, senón podíamos seguir dentro 2007 igual. Veña, votos a favor, unanimidade, hai que ter morro. Dirixo o meu grupo, non a ninguén en particular. Seguinte punto. Punto número 12. Expediente de número 694, Servizo de Axuda no Fogar, resposta ao escrito presentado á petición formulada por Galaurea. Ademais, cando un tema que recoñece o propio secretario que foi un erro del. Que eso xa pa máis inri, pero bueno. Seguinte, sí, perdón. Bueno, é dar conta dunha proposta que traio este pleno. Este pleno é órgano de contratación do Servicio de Axuda no Fogar, é dicir, non é asunto de goberno, non é alcalde, é o pleno. Entón, ante unha reclamación que fai a concesionaria, bueno, a empresa que está contratada para prestar este servicio, pedía a resolución do contrato en base a unha serie de consideracións, moitas, digamos, sustentadas na subida do salario mínimo interprofesional, que veñen dicir que eso lles provoca un problema a hora de pagar as nóminas, porque esas nóminas crecen en cantidade. Entón, ela pretendía resolver o contrato e iniciar o proceso de resolución do contrato en base a eso. Como o contrato non permite ampliación de precios, así ben especificado de entrada, pero sí que é certo que hai a subida ao salario mínimo e é certa esta reclamación da empresa, solicitamos ao asesor xurídico que fixera un informe sobre a reclamación que facía a empresa. O asesor xurídico ven concluir que, tal como está presentada a solicitude da empresa, non procede a resolución do contrato, pero sí tamén especifica que é posible que a administración, derivado desa subida do salario mínimo, poida estar pagando por debaixo do precio real de custe. Pero tamén argumenta que en ningún caso a empresa a día de hoxe justificou ese aumento. É dicir que, se a empresa ten previsto facer unha reclamación polo precio, ten que justificar as diferencias, é dicir, o que pagaba en nóminas antes e o que paga ahora, ver esas diferencias e ver se son motivadas, como di, polo subida do salario mínimo interprofesional. É certo que o prezo deste contrato é baixo, ronda os 11 euros. É certo que as dúas empresas que viñeron ao tipo máximo, foron o desempate nas melloras. O servicio préstase correctamente, salvo algunha cuestión que, bueno, sempre todos os servicios hai tiras e aflojas, pero realmente a axuda domiciliaria está ben prestada, porque hai unhas traballadoras excelentes profesionais que o están facendo. E este contrato, pois tamén teño que dicir que estamos traballando, era un contrato de 2+2, é dicir, este contrato caduca en setembro deste ano, e ante a problemática do prezo, pois xa nos estamos avanzando, fixemos unha consulta ao mercado, consulta pública ao mercado, que é algo que permite a nova lei, para iniciarse a redacción dos pregos, tanto técnico como administrativo, para sacar canto antes a licitación do mesmo, que terá que vir a pleno. Terá que vir a pleno, ademais, probablemente acompañado dunha modificación de crédito importante, porque o precio vai subir probablemente dun 25 a un 30%, ainda que hai que calculalo, e iso vai significar que o Concello teña que facer un maior aporte económico a este contrato, co cual estamos falando de que se o SAF en Lalín está nos 620.000 euros, 626.000 euros actualmente, é dicir, xa se foi aumentando a cantidade total do programa, pois é posible que acabemos rondando os 800.000 euros. Teremos que suplementar para dotalo con máis cantidade. Unha intervención? Si vamos a dar resposta ao escrito presentado por Galauria, como así figura no punto número 12 desta convocatoria, ou si vamos a dar o que se propón, si é a denegación da resolución do contrato que presenta o concelleiro, porque para nós son dúas cuestións totalmente diferentes e en función de si é
un punto ou outro, o noso voto vai a ser diferente. Vamos a ver, a proposta recóllese no informe do asesor xurídico de Salvador, e aquí, onde dice propón, é asumir o... No, eu refírome, señor secretario, aquí proposta. textual pon expediente 694/2019, Servizo de Axuda no Fogar, resposta ao escrito presentado por Galauria. Despois de escoitar o concelleiro de Benestar, nos dice que a proposta, en base ao informe emitido polo asesor xurídico, de denegar a resolución do contrato de Galauria. Entonces, nos queremos saber que é o que vamos a votar e que é o que nos expoñen. Entendemos perfectamente unha situación ou outra, pero... Voulle ler o que pon, vale, na proposta. Por lo tanto, a vista do informe en riba de reproducido, propóñolle ao Pleno da Corporación que adopte o seguinte acordo: asumir o contido do informe elaborado polo asesor xurídico municipal con data 8 de febreiro de 2019, en riba reproducido, notificarlle o presente acordo á empresa adxudicataria. É dicir, denégaselle, polo que entendo eu, en base ao informe xurídico, a resolución do contrato. Correcto. É o que entendo eu, Paz. É a súa proposta. Entonces, o que non se corresponde ca súa proposta é o enunciado do punto número 12, porque aquí é resposta ao escrito presentado por Galauria. Ben, aclarado... O escrito onde se contén esa petición, o escrito é un papel... Señor secretario, díxeme a mí. Eu creo que é evidente, Paz, que o que se pide que se asuma o que di o informe de Salvador. Basicamente isto, nada máis. Vale, nós necesitamos facer ese matiz porque son, según está planteado, son dúas cousas totalmente diferentes. Entonces, o que vamos... Entendo que queda contestado. Aclarado. Ben, pois, ante esa aclaración, nós vamos a votar a favor da proposta que se trae a este pleno por dous motivos esenciais. Por un lado, é que asumimos íntegramente o contido do informe elaborado polo asesor xurídico, donde desestima a solicitude que presenta a empresa Galauria de resolución de contrato. E un segundo lugar, e non menos importante, senón igual de importante, é por responsabilidade cos usuarios e usuarias deste servizo. Un servizo fundamental e imprescindible para o Concello e, sobre todo, tamén polas traballadoras, pola súa tarefa de recoñecemento público que están facendo con gran compromiso en cada un dos domicilios. Pero xa advertimos, e a verdade é que sobre este servizo xa o falamos en reiteradas ocasións, que este apoio que lle estamos hoxe facilitando non vai a ser un cheque en blanco, vai a ter moitos seguimentos e, sobre todo, xa con esta advertencia de que nos está facendo a empresa. Vamos a estar moi vixiantes para que non se baixe a calidade do servicio que se está prestando e que tampouco redunde nas condicións nin laborais nin económicas das traballadoras. Este contrato xa cando se sacou, xa lle advertimos que era un contrato que iba a traer problemas. Vostede mesmo aquí o acaba de recoñecer hoxe mesmo que era un precio que se ofertaba moi baixo. De feito, xa se presentou un recurso contencioso no seu proceso de adxudicación. En resumen, que as cousas cando mal nacen, mal terminan. O remate deste contrato inicial é en setembro, ainda que se podría prorrogar 2 anos máis, pero si lles exiximos rigor para que o contrato ca empresa chegue a bo fin e que se siga continuando e que non redunde, como dixamos antes, nin na calidade do servicio, nin nas condicións laborais, nin económicas das traballadoras. Gracias. Agradezco o tono, sabe da importancia que ten isto, pero xa lle digo tamén, lle adianto que en canto poidamos traeremos a pleno a nova licitación para que ninguna corporación que saia do de maio se vesa como un problema
de ter que sacar toda a redacción dunha contratación deste calibre con 2 meses. Entón, trataremos de facelo canto antes. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. 13. Punto número 13. Moción do Grupo de Goberno solicitando a dotación de unos ratios de enfermeiros que puedan garantir unha atención segura á cidadanía. Ten 8 minutos. Canto xa? 8, sempre me confundo. 8. Bueno, non dou falado 8 minutos, como vedes, non estou con moita condición de falar moito. Realmente, esta é unha moción, bueno, decir, corporativista, por así decirlo. Eu son enfermeiro, paso a un sindicato de enfermería ao que non pertenzo, pero que me parece unha moción pois importante, sobre todo pola dificultade que está tendo a enfermería nestes momentos. A enfermería é unha das profesións máis importantes que sustenta a sanidade pública, tanto privada, pero desde logo na sanidade pública fai unha labor esencial non plenamente recoñecida. Por outra banda, en España, temos unha ratio de enfermeiras por debaixo de outros países de Europa. E isto perdón, pido a Policía Local, Toño, esa xente que está falando, que fale noutro sitio. Ben. No, é que se todo o mundo fala no pleno, esa un ten a voz mal, e aparte me parece unha falta de respeto a moción que se está levando a cabo, que representa un colectivo de máis de 200.000 profesionais en España. Estaba dicindo que a enfermería en España pois ten unha ratio máis baixa que en outros países de Europa. Esa ratio na sanidade pública é aínda máis baixa, e en Galicia eso vese máis acusado. E estamos asistindo últimamente a escoitamos nos medios dicindo que non hai suficientes profesionais sanitarios para cubrir determinados postos na sanidade pública. E en concreto fálase da enfermería e dice que non hai profesionais de enfermería. E nós, os enfermeiros e enfermeiras, sabemos que hai profesionais de enfermería no paro. Entón, estáse facendo unha excusa barata por parte de moitas administracións públicas. Non quero sinalar só a Xunta, porque hai outras comunidades autónomas que fan o mesmo, pero aquí nomeadamente a Xunta, que están dicindo que non hai enfermeiras para contratar, cando hai moitísimas enfermeiras no paro. Moitas enfermeiras no paro. E, ademais, hai moitas enfermeiras que tuveron que emigrar a outros países para poder desenvolver a súa labor. Por lo tanto, ese engano que se está establecendo na sociedade de que non hai enfermeiras non é certo. Hai suficientes enfermeiras para ser contratadas, pero non están sendo contratadas polas administracións públicas. E, sobre todo, polos sergas, que excusa sempre, para non cubrir personal, dicir que non teñen persoal. E iso é algo totalmente falso. A enfermería nestes anos, pero sobre todo tamén nestes últimos meses, con un novo goberno no Estado, conseguiu, por exemplo, que por fin se aprobara o que se chama prescripción enfermeira. Xa hai un decreto que regula a prescripción enfermeira, na que as enfermeiras xa poden recetar determinados fármacos en base a ese decreto, algo longamente esperado por estes profesionais. Por lo tanto, creo que se están dando pasos no avance da enfermería, non só a nivel español, tamén a nivel europeo. Creo que o Sergas, onte lía que o Sergas está tomando nota destas demandas, porque a atención primaria, un xeito de arreglalo é con máis enfermería e máis atribucións a enfermería. Por lo tanto, eu creo que temos que reivindicar por todos os lados que as enfermeiras e enfermeiros deste país, que son queridos en toda Europa e en todo o mundo, teñan o recoñecemento que se merecen. Nos Estados Unidos, outro día saía unha estadística que a profesión con máis credibilidade é a enfermería. As enfermeiras son a profesión, o grupo profesional máis creíble. E tamén debemos saber que estudios serios de interese científico, con evidencia científica clase A, que significa que está completamente probado,
din que cantar menos enfermeiras haxa nun hospital, atendendo un paciente, máis aumenta a mortalidade nese hospital. En base a eso, creemos que está máis que justificado reclamar o que ven nesta moción, que sexa tamén para a LIN, onde creo que se poden aumentar as plazas, que as enfermeiras teñan tamén a súa voz na educación pública, onde son reclamadas enfermeiras nos centros escolares máis grandes, e estou convencido de que por parte do Grupo PP vanme apoiar, porque, bueno, pois tamén hai unha enfermeira no Grupo PP que non creo que faga caso omiso a todas estas reivindicacións. Adiante, Paz, tes 5 minutos. No, gracias, non vou ser... 20 co micro encendido, disculpa. Adiante. Nada, eu pola miña parte decir que efectivamente é unha iniciativa dun sindicato que xa se leva en marcha como 3 ou 4 meses. Eu pola contra si pertenzo a ese sindicato e decirlle que eso non significa que comparte exactamente todo o que se di nin todo o que se fai. Vostede, igual que o sindicato, fai referencia a datos da OCDE, pero non se fai referencia a que ese mesmo organismo di nese mesmo documento que a análise comparativa entre países debe ser cautelosa dada a variabilidade na recollida e inclusión dos datos. Vostede sabe que moitos deses países incluyen as TCAEs, as auxiliares tamén dentro dese ratio. Entón, vostede como enfermero tamén debe saber que cada unidade asistencial precisa dun estudo específico. Non todas as unidades teñen a mesma carga laboral. Entón, é por isto que eu non vou falar nin de ratios, nin deste tipo de datos, porque creo que comparalo é difícil, e eu creo que toda mellora é boa. Obviamente, estou moi orgullosa da miña profesión, sei perfectamente a labor que desempeñamos, e eu creo sinceramente que debemos apoialo, tanto vostedes como nós, porque sei perfectamente da nosa labor. Ben, é certo tamén que non comparto completamente ese discurso alarmista, porque creo que moitas veces van máis cargado de tintes políticos que de interese social, puramente. Hei de decir, na defensa da enfermería, tamén para un pouco de tranquilidade, que, home, eu non sei vostede cando traballaba, como enfermera asistencial, pero eu sei moitas veces esa carga laboral, que a veces si a hai, que non o vou negar para nada, que non estou aquí para defender nin os Sergas, nin moito menos, esa carga laboral moitas veces vese en detrimento do persoal, é certo, pero moi poucas veces disminuye o trato, como vostede pon nesa moción, ou a calidade asistencial. E falo en primeira persoa, e podo estar ca lengua fora, e o trato vai a ser o mesmo porque sei que o paciente non ten a culpa. Entón, tampouco comparto ese discurso tan alarmista que creo que tampouco é bo que lle transmitamos á sociedade, porque estamos generando á sociedade unha idea dunha sanidade que tampouco creo que sexa certa. Creo que temos unha moi boa sanidade e uns moi bons profesionales. A maiores disto, obviamente, eu xa lle digo que vamos a votar a favor, sin dúbida ninguna, toda a mellora vai a ser boa na sanidade en xeral e que vou decir da enfermería, pero a min gustaríame pola súa parte, señor Casares, que me diga que fixo vostede pola sanidade de Lalín nos últimos 4 anos. Porque lle vou decir unha cousa, e é que creo que, además de reivindicar, deberíamos actuar. Vostede enseña aí o de Nursing Now, que é a campaña que se está levando a cabo, e non sei se vostede a coñece a fondo. Vostede debería saber que un dos obxectivos desa campaña é máis participación por parte da enfermería nas políticas de saúde. Home, a min dame pena que vostede faga que disminuya esa credibilidade nos enfermeros, porque vostede, que está aí e que ten a oportunidade de facer cousas, creo que fixo ben poucas pola sanidade de Lalín nos últimos 4 anos. Entón, eu só lle pediría que, aparte de reivindicar que podemos facer desde as nosas casas sin chegar aquí, pois que faga algo por a sanidade de Lalín. Deixo a pregunta de que fixo. Eso ten razón, Mire... Perdona, unha cousinha máis que tiña aquí anotada que quería decir. Como dato, eu son a primeira que creo que fan falta enfermeras, pero tamén dicirlle que a día de hoxe en Santiago, na área de Santiago de Compostela, estánse ofertando baixas para cubrir no posto 1.300, de 1.400 que somos. É dicir, realmente, a día de hoxe, ben, porque a xente está bloqueada polas oposicións e demais, a día de hoxe hai poucos profesionais de enfermería
para eses contratos, porque xa estou dicindo, eu no posto 1000 cando cheguei non traballaba e agora mesmo hai xente con baixas importantes no posto 1300 e o 1400. Ben, vostede atribúeme a min competencias en sanidade que evidentemente non teño. Ahora sí que fixemos algo. Acabamos de aprobar un punto anterior. Sí que fixemos algo. Non recrutar na sanidade, como fixestes vos todos estes anos, non facilitar que a sanidade pública en Lalín fora menos e que florecera a privada. Eso foi o que fixestes vos nos anos que estuvestes. E desde logo que se fixeron cousas. Si se fixeron cousas. Aquí fixose, por exemplo, a Semana do Corazón, e determinadas cousas que se poden facer en saúde pública, que nunca xa máis se fixeron nos 25 anos anteriores. E vale, eu son o primeiro enfermeiro que está polo Partido Socialista, pero antes hubo médicos que estaban polo Partido Popular sentados nesa bancada durante anos e anos, e non se lles coñece moito o que fixeron. En cambio, sí que fixen unhas cuantas cousas e ciclos de saúde houvos aquí. Igual vostede, bueno, pois non se enterou, non ten que enterarse de todo porque pasa parte da súa vida profesional en Santiago e é evidente que eso non ten por que sabelo sempre. Mire, que me diga que as enfermeiras están moi ben e que hai moito traballo é negar a maior. O traballo que hai é precario. Vostede sábeo como a min. E aparte, vostede sabe como a min, é dicir, ese discurso que fixo aí, por streaming, diga yo, as centos e centos de enfermeiras galegas que están en Inglaterra, que ahora teñen un problema co Brexit, que están en Francia, que están en Italia, dígalle a todas elas, porque seguramente marcharon por gusto. E eu creo que hai xente que é certo que quere ter a súa experiencia internacional, pero por gusto non marchou ninguén. Porque eu, hai moitos anos, sí que fui a Portugal e non foi por gusto, foi porque aquí non atopaba traballo, nos anos 90, que houve outra crise importante no sector público, na provisión de enfermeiras. Pero eu sí que lle digo que vostede di, a atención non se rescrebaja. Eu sei, evidentemente, que vostede ou calquera enfermeira vai traballar todo o que poida e máis, e o trato non vai disminuir. Pero sabe o que pasa? Que cando un traballa apurado, e iso sabe vostede, e vai coa lingua fora, a posibilidade de cometer un erro aumenta. Aumenta significadamente. E iso o que din eses estudios do British Council. Din que, claro, os enfermeiros evidentemente non rebaixan a súa calidade asistencial no trato. O que sí se rebaixa, ou o que sí aumenta, é a probabilidade de que se cometan erros. É dicir, menos enfermeiras, máis erros. Por qué? Porque vostede sabe que se nunha noite ten que poñer 60 unidades de medicación intravenosa a 6 da mañá, o rango de tempo no que vai poñer non pode poñelas todas en 15-20 minutos, vai tardar unha hora. E pode que algún antibiótico quede fora de rango con respecto ao anterior. E iso significa, eso é o que produce o déficit de persoal. E vou decir, rematando, que veña agora a decirme a min que se non se queda enfermería de sanidade pública de Lalín, cando por fin este goberno conseguiu cousas para a sanidade pública, mentras a Xunta de Galicia está reclutando continuamente, a verdad é que ten gracia, ten moita gracia. Por certo, esta moción puido traela vostede. Ahora que renega do seu sindicato, pudo coller a moción que lle mandou o seu sindicato e variala, e non o fixo, trouxena eu. Gracias. Pues quere rematar con... Eu quería dicir... Ten 3 minutos. Vale, para empezar, que eu penso que podría traer esta moción, pero creo que é reivindicar como todo o único que fixo vostede, quitando algún desenrolo efectivamente, de programas de promoción da saúde, que quero recordar que xa se facían antes, teñense feito xa actividades para disminuir a obesidade, teñense feito, puxose en marcha xa o programa para as persoas con Alzheimer, entón tampouco trouxo vostede aquí a panacea. Eso por un lado. Creo que vostede o único que fixo foi reivindicar por a sanidade pública de Lalín, que creo que é necesario. Claro que sí, pero que eso podese facer sin estar aquí, e sin o cargo que vostede ostenta.
E, a de maiores deso, fixo algún desenrolo de programas de promoción de saúde. Pero, mire, vostede nómbrame vos aquí moitas leis e que hai que, leis que apoian a defensa da... Sí, a moción a transmite. Vale, fálame vostede do dereito á saúde e demais. Eu pediría a vostede que despois de 4 anos debería saber, por legislación, cales son as súas competencias na administración local. Sabe vostede cales son as súas competencias a nivel local? En sanidade? Mire... No, vou as decir eu porque senón vou perder os 3 minutos, perdona. Vou dicir cales son. Hasta o ano 2016, por culpa do Partido Popular que lle recurtou competencias ao Concello, ningunha. Despois, por unha sentencia do Supremo, volveron as de promoción da saúde. Digolle eso. O Partido Popular quitoulle competencias de saúde aos concellos. Sabe vostede? Podo continuar? Pois dicirlle que, mire, botelle un repasiño á Lei Xeneral de Sanidade ou á Lei de Saúde de Galicia, que ao mellor lle fai falta. E voulle citar algunhas delas nas que vostede ten responsabilidade directa, vostede é o seu goberno, e vostede non fixo absolutamente nada. E cito textualmente: colaboración nos términos acordados en cada caso na construción, reforma ou equipación de centros e servicios sanitarios. E eu, por parte do señor alcalde, o único que vin foi críticas e ataques ao titular da Consellería, incluso cando se implantaba... Temos que reformarnos o ambulatorio. Non, eu non falo de que vostede o reforme. Eu falo de que, polo menos, dende esta corporación non se critique incluso cando hai implantacións de novos servizos. Porque eso, obviamente, non é colaboración. Control sanitario de industrias, actividades, servicios e transportes que impacten na saúde da cidadanía. Home, pídame... Perdóneme e deixeme dicirlle que é moi triste que o Concelleiro de Sanidade sea o primeiro que defende públicamente a Raxo, e así o foi desde un principio. E continúe... Eso vai por urbanismo, É que se ainda é o máis grave, que vostede ten competencia en todas estas, aparte de ser propiamente Concelleiro de Sanidade. Así que non me diga que non ten competencias. Control sanitario do medio ambiente. E cítase textualmente, abastecemento e saneamentos de auga. Vostedes fixeron unha depuradora e a día de hoxe non funciona ni un solo saneamento en 4 anos. Se vostede non ten capacidade para reivindicar dentro do seu propio goberno, entón non veña reivindicando aos Sergas nin a Xunta, que tamén hai que reivindicarlle, pero faga o seu labor onde está, digo eu. Renovación de rúas sen separación de fecais e pluviais, mantendo canalizacións de fibrocemento. Sabe vostede o que significa o amianto. A maiores, sigolle dicindo, e son competencias por lei dos organismos locales. Control sanitario de edificios e lugares de vivenda e convivencia humana. E cítase textualmente, áreas de actividade física, deportiva e de recreo. Necesita que lle diga o que pasou coa piscina? Por falta de limpeza, por falta de socorrista? Ou quere que lle cite como teñen o pabillón municipal? Vostede non cree que eses vestuarios están en condicións totalmente de insalubridade? Vostede está o que fai como Concelleiro de Sanidade? Para eso ven Sanidade a investigar. Claro, pois mire, pídolle por favor Concelleira. Home, non, sei que hoxe tampouco é bo día para que vostede erga a voz literal e metafóricamente, pero fágame o favor, reivindique, pero reivindique dentro do seu goberno e faga o seu traballo. Gracias, Concelleira. Moi ben a túa defensa da enfermería. Moi brillante a defensa da enfermería. Ves o que che preocupa a túa profesión. Eu decirlle que como remato este tipo de intereses que decirlle, señora concelleira, o que sempre mete unha sempre cara ao alcalde algunha, non? Bueno, levaba un ano sin intervenir no pleno, me parece, pero digo, sempre mete algunha cara ao alcalde, que o alcalde está cumplindo escrupulosamente o que quedou co Conselleiro de Sanidade, escrupulosamente, e que o alcalde ten a obriga, entre outras cousas, de exixirlle a Consellería de Sanidade. Non só me sumo ao que están protestando os profesionais todos os venres diante do ambulatorio, e o fan porque queren e así o consideran. E debería respetar que estes profesionais estén protestando pola situación da sanidade pública galega que está incendiada en toda Galicia, non en Lalín, en toda Galicia, punto 1. E punto 2, que este alcalde, en exercicio das súas funcións, exixa que, por exemplo, un servicio prometido, aínda non sabemos onde, como hemodiálise, que iba a estar a principios de ano, non teñamos absolutamente ninguna noticia, permítame vostede que eu o reclame en función das miñas, non sei se competencias, non pode falar máis que xa rematei eu. Non lle fixe ninguna ilusión. Fixo má vostede a min. Eu non lle fixe... Señora concelleira, señora... Bueno, se se quere referir a eso, pode falar do que leva un ano señor do pleno. Non do tema. Bueno, sí, no, o que estou dicindo é que non falou...
Que vostede fala o que quere, non se preocupe. E o que lle estou dicindo que estou cumplindo co que quedei co conselleiro do seu partido. Estou falando eu. Respéteme, se tan amable, porque despois, por outras cousas, ten a pel moi sensible, evidentemente. A ver se isto que estou dicindo tamén é machismo, non sei, pode ser tamén. E decirlle que estou cumplindo co conselleiro, que o que falamos no seu despacho, perdón polo termo, por se molesta alguén, vai a misa, e que, lóxicamente, como alcalde desta corporación e este alcalde, ten que exixir aquelas cosas que se prometeron, como é o servicio de hemodiálise a principios de ano, que non está, non sabemos, non temos aquí ninguna petición de licencia para ningún baixo, ninguna entreplanta, absolutamente para nada. E en este pleno exixo o servicio de hemodiálise tal como prometeu o conselleiro. E está pasando o que eu dixen, señora conselleira, que están adiando absolutamente todo, prometendo cuestións que non cumplen coa sanidade pública dos lalinenses. E creo que é un tema, por riba, pode ser rir o que queira, que pareceme lamentable que se ría vostede deste tema, debe ser un tema transversal por riba das cuestións partidarias. E vostede non o está facendo. E entón, é o que lle digo que se suma ao carro de traballos como está facendo o teniente alcalde. Que se suba a ese carro, que defenda a sanidade pública e diga internamente, non digo externamente, internamente ao seu partido, que se ten incendiada toda Galicia, creo que é evidente, toda Galicia, e se morre xente por falta de atención en ambulatorios en Galicia, por incompetencia manifesta dos responsables da súa xestión. E se está pasando o que está pasando, que están manifestando cos profesionais, é porque algo non funciona. E cando algo non funciona, non se pode dar un xiro de 360 grados, porque quedas no mesmo sitio. O mellor hai que pegalo de 180. Adiante. Simplemente decirlle que eu defendo totalmente a sanidade pública, defendo as manifestacións. E máis, eu asino cando teño que asinar algunha reclamación. Eu son a primeira que reclamo e non teño que facelo internamente. Podo facelo externamente, porque a día de hoxe, sinceramente, eu creo que me podo permitir, porque ninguén coacciona o que vou a decir. Entón, eu defendo. Vostede defende o traballo que fixo o seu concelleiro de Sanidade aquí por Lalín. Eu reivindico e apoio que vostedes reivindiquen. Agora, tamén lle reivindico a vostedes. Non só reivindico as argas á Xunta de Galicia. Gracias. Eu decir en nome deste goberno, se me permiten en nome do povo de Lalín tamén, porque ostento a súa representación, que exiximos as mellores condicións para a sanidade pública dos lalinenses, de unha población envellecida, unha población con xente moi maior, que ten necesidades, e que se cumplan os acordos que foron prometidos no seu momento no ambulatorio. Eu por unha alusión que fixo a este concelleiro, pido que se suman a eso. Voulle dicir que sí a sanidade pública, non a sanidade privatizada, que é o que queren introducir en Lalín. Votos a favor desta moción? Veña, unanimidade. Veña. Seguinte moción, por favor. Punto número 14. Solicitude de comparecencia. Perdón? Non sei se alguén dixo. Adiante. Bueno. É unha moción do Partido Popular solicitando a comparecencia da concelleira delegada de Lalín Arena, María Jesús Sánchez Fernández. Adiante. Bueno, como ven, vou coller unha frase que dixo antes o señor alcalde, se me permite, claro. Que decía... Sabes que te permito moitas cousas. Adiante. Que decía que non serán tan malos ou non farán tan mal as cousas. Pois mire por onde, ainda as fan peor. E vou demostrar hoxe, aquí con esta moción que presentamos, porque ainda serán feito peor, non mal, peor. E a demostración é o que aconteceu neste mes de febreiro, cando o día 6 de febreiro nos pechan a piscina por unha revisión de sanidade alegando falta dun socorrista e algo que eu non sei o interés que teñen en agochalo, como é o tema dunha deficiencia en limpeza. Con todo isto tamén quero dicir, e que quede ben claro, que desde o noso grupo estamos 100% e apoiamos 100% a labor de todos os traballadores que hai na instalación. A ver,
non te quero interrumpir, vas me entender o que che vou dicir. Isto é unha solicitude de comparecencia. Pídoche que fagas unha exposición de por que se solicita a comparecencia, votamos... Pero é que, home, estou introducindo, se non me deixa... Eu deixo-te de sobra, sabes de sobra. Vale, pois sigo. Pero quería aclarar este tema, non? Non quero que se xogue con ese tema, que se diga que desde o Partido Popular criticamos os traballadores ou algo polo estilo, non? É máis, creo que os traballadores teñen que estar fora de calquer liorta política e así o demostramos, non? Do tempo que levamos na oposición, cousa que outra xente que agora goberna non o fixo no seu momento, non? Pois por todos estes motivos do peche, creo que é importante que se den explicacións. Non queremos quedar só no tema do de sanidade, non? Aquí hai moito máis detrás dunha nefasta xestión e por eso no acordo solicita esa comparecencia da concelleira que se podía solicitar a comparecencia casi dos 4 concelleiros, porque isto así o refrendarei o día da comparecencia. Aquí ten parte de culpa máis xente que só a concelleira, non? E tamén lle solicitamos que nos den a documentación para así desmontar un montón de falacias que se trouxeron e se dixeron estando vostedes na oposición, como de que o Lalín Arena iba a ser competencia desleal para moitos negocios deste pobo, cousa que non digo vostede, pero no seu goberno hai máis dun grupo. E como comprenderá, cada un agora ten que se facer vostede por... La parte por el todo, que se di, sí. E vostede ten que cargar con todo, ao final, porque é a cabeza visible deste goberno. Para o bo e para o malo. Xa estou facendo. Para o bo e para o malo. Pois decíase que era un fracaso total o Lalín Arena, pero neste mandato pasamos de fracaso a éxito rotundo, no que os ingresos e os gastos... Home, é que a comparecencia, non sei se leu a moción, a comparecencia pola xestión do Lalín Arena, non polo da piscina. Pero digo que, por favor, que diga por que a comparecencia e non me faga un panexílico... Home, pois estou dicindo por qué. É que eu a señora concelleira voulle preguntar por todo isto que estou dicindo. Non quero que pense que lle vou preguntar que día viñeron os de sanidade, que hora e nada máis. Se vai quedar aí o tema. Vai ser por todo. Vai ser por todo. Houbo quen dixo que era un fracaso, houbo quen sacou peito ahora que están no goberno de unha xestión exemplar, houbo quen dixo que sobraba o xerente ou sobraba o Concello de Deportes. Claro, cando a ignorancia é tan grande, pódese dicir esa frase, e agora vemos que sobra o xerente, porque non lles fai falta xerente, pero eu tamén digo que sobra a concelleira delegada e aos concelleiros de Deportes tamén, os meto a todos no mesmo bote. Houbo quen dixo que se iba a romper o equilibrio financeiro por culpa do Lalín Arena. Moitas máis cousas que iremos debullando no vindeiro pleno. Eu creo que por todo eso se deben dar explicacións axeitadas, sin querer meter a nadie, ao personal que para min está fora de todo tipo desta historia, e tamén exixirlle e pedirlle e instalos a que o fagan así, que nos entreguen a documentación toda que xa pedimos en tempo e forma para non vir aquí con suposicións e senón con certezas, que a ver, máis menos teño as claras, son coñecedor casi de todo e así quero que se reflita, non? Que cando lle pregunte non me poida contestar con escapatorias evasivas e demais. Quero que a comparecencia quede claro o que nós pensamos desto, o que eu defendín neste salón de plenos cando estábamos no goberno, de que, é máis, marcábamos unha fecha que era o 2020 como unha instalación que iba a equilibrar gastos e ingresos, e así o remarcou vostede nunha comparecencia que fixo e que nos dá a razón, non? Pero, lamentablemente, teño que dicilo, e dóime moito porque creo na instalación, creo no deporte, vai para atrás en vez de ir para adiante. Vale, procedemos á votación. Votos a favor da comparecencia? Chus, entendo que non queres dicir nada, non? Vale, unanimidade. Seguinte...
Seguinte punto. Punto número 15. Moción do Partido Popular solicitando a comparecencia do señor alcalde, don Rafael Cueña, para dar explicaciones sobre as xestiones das obras das rúas Vidal Abascal e alcalde Ferreira. Adiante. Ben, xa o dixen na comisión informativa, nos queremos co alcalde de explicación sobre as declaracións que foi facendo nas radios e nos xornais, pero especialmente nas dúas radios, sobre as reformas das rúas, sobre o que dixo sobre o fibrocemento e sobre unha planificación que nós entendemos que só é maquillaxe. Sei que o concelleiro de obras, o señor Vilariño, dixo na comisión informativa que ele estaba disposto a dar todo tipo de explicacións. Ben, pode asesorar ao alcalde nesa materia e, sobre todo, que cando este comparecendo o alcalde, se algunha pregunta a quere respostar ela, pois, obviamente, o alcalde pode dar a súa opinión, pero, ao mesmo tempo, pois, se o señor Vilariño quere dar a súa, tampouco teño ningún tipo de inconveniente. Simplemente, se nos pedimos a comparecencia do alcalde, é porque queremos, porque entendemos que diante dos medios de comunicación non dubidou en poñerse ao frente das decisións e queremos que dé explicación aos veciños, pero, sobre todo, eu que creo é que cando estaba a obra en execución foi a visitala co señor Medela e con José Manuel Fernández, ali a Vidal Abascal, e veu perfectamente, enseñaronlle ali os veciños as canalizacións do fibrocemento, veu tamén as filtracións que había, que habría que definir de onde viñan ou non, e que non sei se arranxaron ou non, e por ese é polo que pedimos a comparecencia. Moitas gracias. Moi ben, pois eu acepto a comparecencia e acepto que estamos en tempo electoral e con moito gusto intentarei, ante a gravidade das cousas que dixen na radio, contestar. Sin ningún tipo de problema, ademais. Vale, gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Non sei se quería decir algo máis, pero, bueno, eu creo que é un pouco absurdo, non? Todos nos coñecemos. Ningún convinte, xa lle preguntarei o que estime oportuno. E eu, sabe que vou facer eu? Responder o que estime oportuno. Exactamente. Ou non responder. Tamén é un dereito constitucional. Adiante. Por suposto. Nese xogo andamos. Punto número 10. En algún outro. Ben. Punto número 16. Moción do Partido Popular para que se habilite o Lalín Arena e os dous auditorios, as dúas salas que temos ali, para os actos da campaña electoral das municipais de maio de 2019. Pois teñen 8 minutos. Vai falar alguén desta moción ou non, digo? Ou simplemente a votámola? Nós estamos a favor que se poñan todos os locais e punto, digo. Non, simplemente, a ver, se están a favor non hai ningún problema. Estamos a favor, sin problema. É dicir, é máis, se se compromete no pleno en que os van a poñer todos esos, xa non temos nin que votar a moción. Retirámola e non hai ningún problema. Simplemente, nós o que queremos é que haxa o compromiso por parte do goberno de que van a poñer todos os que queiran, e a maiores que poñan, pois nós queremos que poñan os pabellóns, ou os pabellóns, Dios mío. Estivemos falando antes da reunión do Lalín Arena é máis os auditorios. De acordo, pois entón, se se comprometen, nos retiramos a moción. Eu espero que pode considerar que vai haber moito compromiso con ese tema tamén. Vale, adiante. Retiramos a moción. Ou votámola a favor. Retírase ou votase? Votámola, que verdad. Votos a favor, unanimidade, seguinte punto. Mocións por urxencia. A primeira que se presentou, por menos ante mí, é a moción do Partido Popular, que di que é unha moción de reprobación do alcalde Rafael Cueña por os ataques machistas a unha comerciante que forma parte da directiva da Asociación de Empresarios de Deza. Teñen 8 minutos, adiante. Vale. Nada, hoxe eu quería argumentar as razóns que nos levaron ao Grupo Municipal
a presentar esta moción para reprobar os comentarios do alcalde, uns comportamentos que creemos que non son illados, máis ben son recurrentes, e son propios e impropios e inadmisibles, creo que por parte de calquera e sobre todo por parte de quen ten a obriga de gobernar para todos os lelinenses e lelinensas, como vostede di, e sobre todo de respetalos. Adiántolle que estou como concelleira do PP, pero tamén como muller que reivindica a igualdade non só en fechas sinaladas, sino que penso que hai que facelo a diario. Valoramos se deixalo pasar como se fora unha sobrada ou unha faltada máis das habituais de Rafael Cuíña, ou se pola contra deberíamos deixar quedar un pouco en evidencia que aínda a día de hoxe dubido que teña un arrepentimento sincero desta falta de respeto a unha directiva da AED, comerciante, muller e veciña de Lalín. Despois de sopesalo bastante, decidimos presentar esta moción por varios motivos. Un deles, como xa dixen, que non estamos diante dun feito illado, senón que isto se repite contra calquera que tenha emitido unha opinión crítica contra vostede. Penso que todos máis ou menos sabemos xa da súa incontinencia verbal, por chamar de algún xeito, da súa escasa capacidade de encaixamento das críticas, e sabemos que vostede é máis ben de atacar que de defenderse. Pero entendemos que todo isto non o lexitima para reaccionar como fixo, cunha clara intención ofensiva de menosprezo. Digo que non é un feito illado, porque este episodio, como moitos outros que levamos presenciado, fíxome lembrar en primeira persoa certos calificativos que vostede no seu momento sabía que soltaba contra a integrante muller máis xoven da oposición. Simplemente para desprestixiarme, e sendo totalmente consciente de que era unha falacia súa, todo un puro invento. E respecto co que dixo anteriormente, creo que todo o que naquele momento me dixo non é como para decir que teño a piel moi fina. Pero isto non é algo persoal. Non quero limitarme solamente a aquele episodio, que considero que foi suficientemente grave, sino a outros episodios de ataques semellantes que ten vostede a cotío, tristemente. E falo, por exemplo, de cando intenta ridiculizar algunhas compañeiras miñas, falando incluso de si saben ler mellor ou peor, ou si ler un mellor e peor, ou máis ou menos, cando vostede no seu grupo de goberno, como somos moi distintos, non significa ter maior ou menor facilidade de palabra. Unhas persoas apóianse máis na lectura, outras menos, e unhas teñen unha actitude á hora de falar e outras outra. No seu grupo e no noso. Eu creo que non é de agrado ver pola súa parte como intenta ridiculizar as mulleres da nosa parte, porque iso aconteceu en máis de unha, dúas e tres ocasións. A maiores deso, creo que todos compartimos e coñecemos auténticas barbaridades que ten posto vostede nas súas redes sociais cando alguén se atreve, porque case é un atrevemento, a dicirlle o que opina libremente. E poñolle, por exemplo, algo que vostede chegou a responderlle a unha persoa, cito textualmente, que non lle ia facer moito caso aos seus comentarios porque xa sei da súa enfermidade. Eu non sei se a vostede ou a calquera dos seus socios de goberno isto lle parece normal e inadmisible. Por certo, sinto que salir a concelleira Lara, non sei se o fai porque non quere oílo ou porque non lle interesa. Un deses motivos, como digo, foi que creo que é reiterado este comportamento. Outro deles é que a día de hoxe xa non queremos no seu arrepentimento finxido. Pensamos que as desculpas que fixo vostede a esa comerciante foron non porque se sentira mal, senón por darse conta da gravidade das repercusións que eso que había dito podían ter. Entón, o que fixo foi desculparse coa boca moi grande por teléfono e coa boca pequena nas redes sociais. E máis, se agora botamos un vistazo ao seu Facebook, por exemplo, xa non aparece dito comentario. Creo que é de pouco valientes, polo menos, non recoñecer eses erros. Igual debería mantelo e, paralelamente, deixar un no que pedir abertamente disculpas, pero prefira agochalos. Pensamos que isto non é un arrepentimento sincero, sino máis ben
un arrepentimento totalmente interesado para tentar lavar a súa imaxe. E, sinceramente, xa non é creíble a estas alturas, despois de 4 anos. O terceiro motivo é que vostede e moitos dos seus socios de goberno acostuman a meterse na funda dos máximos defensores da igualdade. Respecto da muller, do feminismo, pero fan sobre todo cando hai un micrófono ou cando hai unha convocatoria pública. Logo, no día a día, vostede demostra a súa verdadeira faciana. Eu falo dende o corazón, non quero devaluar o sentido nin o alcance que ten o termo machismo, por todo o que implica nunha sociedade como a na que vivimos. Pero dígolle a vostede, e a todos os que nos escoitan, que se chamarlle loba a unha muller para criticala, menosprezala e desprestixala, se iso non é machismo, alo menos ten todo o tufillo rancio dese machismo, que creo que todos debemos intentar evitar. Aproveito para dicirlle a vostede, e tamén que lle traslade á Oficina de Igualdade, que combater o machismo e a violencia de xénero non é solamente concursos ou colgando lazos en momentos puntuais, senón que consiste en combater actitudes no día a día, sin importar de onde veñan, e sin filtrar se as protagonizan partidarios ou contrarios. Boto en falta, sinceramente, o pronunciamento da Oficina de Igualdade. No seu momento, cando foi comigo, non o botei en falta. Pensei que non se meterían en isto por ser tema político, pese a que era bastante grave o que acontecera. Pero visto que posteriormente si se meteron, agora boto en falta que non existan para outros temas. Pero claro, é evidente que non debe proceder por ser vos quen sois. É comprensible. Votamos, ademais, en falta un posicionamento valente por parte dos demais grupos políticos, e alégrome de que volvera Lara. Porque, se non condenan unha vez máis aquí a súa actitude e comportamento, realmente van quedar retratados e moi en evidencia. Eu creo que poucas leccións nos poden dar xa respecto a este tema, pero se hoxe non o reproban, creo que nos poden dar bastantes menos. Dende o Grupo Popular, para resumir, pensamos que todos podemos ter un exceso, todos podemos equivocarnos e arrepentirnos, pero entendemos que nese arrepentimento non caben medias tintas, non cabe a estrategia de desviar os valores fora. Entendemos que o que vostede fixo chamando de loba a esa muller non é unha metáfora, nin unha expresión pouco acaída. Igual é máis ben unha falta de respeto en toda regla. Non é un arrepentimento sincero o que vostede fixo, e por iso esta reprobación. Por ter vostede un comportamento impropio e inadmisible, recurrente, un arrepentimento totalmente interesado, ten que rematar, e que non se lle pode permitir que xente como vostede reparta carnés de defensores da igualdade, termo que lle sonará, ou non. Gracias. Voulle contestar, señora concelleira. Tivemos un debate... sí, ten razón vostede. Adiante, ten 5 minutos. Pola miña parte, incidir que desde o grupo que represento de persoas que traballa, estando avispadas, foron as que viron este ataque, se fixo eco del, e esta xente quería mostrarlle o apoio incondicional a esta muller do pobo de Lalín. Pareceunos oportuno deixar que fora, creo que esta muller polo menos simpatiza dentro do Partido Popular, non o sabemos, entón pareceunos deixar correr hasta que vos fixestes esta moción. Parecenos unha moción defendida, moi ben defendida, na cal consideramos e ratificamos tamén as verbas do PP de que os servicios de igualdade se teñen que pronunciar. Mesmo eu, na miña forma de fazer política de rúa, provoquei en foros internos do Servicio de Igualdade e mesmo de actos feministas que se pronunciaran. Busquei directamente que o fixeran, non o fixeron. Ven a ratificar estes comportamentos do señor alcalde, os que tivo con outras persoas no Concello, a mí xa non me afectan, pero esta persoa sí que tivo diferentes etiquetas durante a legislatura e algunhas delas tamén foi de
machista, cando para nada machista fun, e sempre se intentou inventar unha serie de cousas que non veñen ora ao caso. O noso apoio total para esta muller, como para calquera outra, xa imos decir nos rogos que nos queremos que se goberne para todos, e independientemente de que unha muller sexa dunha cor ou doutra, ten que ser defendida polos servicios de igualdade. Nos dubidamos de que os servicios de igualdade neste Concello sexan necesarios, non queremos atacar a nadie, pero se estamos dentro do goberno a partir de 2019, a reestructuración, repito, a reestructuración deste servicio de igualdade vai a ser un tema que poñamos encima da mesa se podemos ter poder suficiente para facelo. Non podemos permitir que persoas que pasan por riba das leis, como pasaron eles, como funcionarios, e facendo funcións que non lle pertenecen, estean sentadas nos seus traballos. Mirade, é tan fácil como dicir, por que un matrimonio está dentro dunha oficina? Que casualidades, non, que casualidades que cheguen aí. E aínda a pouco agradecidos que son, porque entrarían co beneplácito de moita xente, e agora mesmo esta xente parece que por algún motivo, parece que poida ser laboral, están virando o seu sentir e facendo un trato arbitrario dependendo de onde veñan os tiros. Para nós, dicir a verdade e dicila sin medo é importante. Esta xente ten que estar aí para defender a calquera ataque que haxa neste pobo. E isto non o están facendo. Polo tanto, xa moi de acordo tamén con que dubidamos de que sea importante ir a un auditorio a falar sobre a igualdade, sobre temas que creo que están... Eso é tratar os larinenses como xente que non temos dos dedos de frente. Eu creo que toda a xente aquí, o señor alcalde parece que non, entendemos que o respeto polas mulleres é unha máxima que xa o levamos arraigado desde os nosos avós e dos nosos antergos. Polo tanto, cremos que dicirlle aos larinenses que non precisamos dun servicio de igualdade, tampouco queremos arruinarlle a vida a nadie, pero a reestructuración deste servicio baixo a nosa posible estadía no goberno será un tema candente a partir de 2019. Gracias. Bueno, vou empezar polo final. Isto da eliminación do servicio de igualdade considero incalificable. É dicir, é propio de persoas, sen dúbida, con mentalidade fascistoide. Isto non teño ningún tipo de... Dixen fascistoide, non dixen fascista. Que tamén. Pero, bueno, vamos por partes. Mire, señora concelleira, como sei que é unha cuestión política, basicamente, sei tan ben como a vostede que vai esta cuestión, e nos tempos nos que estamos. Teñen falando con unha xente do goberno, compañeros, é dicir, entramos de ao trapo ou pasamos directamente. Semana grande de Lalín, Feira do Cocido, hai moitísimo traballo, algúns traballamos aquí moitas horas, e temos moitas cousas por pechar aínda, non? Vamos a ter unha postura intermedia, nin unha cousa nin a outra. Vou facer unha serie de cousas no ton máis constructivo posible, no ton máis educado posible, sen elevar o ton. Eu sei que vostede e o seu grupo, lóxicamente, intentan buscar un titular desto. É lexítimo en política, non se preocupe, eu respeto eso. Titulares pode haber moitos. Mire, a verdade é que a vida política é moi complicada. O traxe de alcalde moitas veces é moi complicado. Aquí nesta sala alguén máis supoño que me entenderá. Hai que soportar moitas presións, moitas situacións que ti consideras moitas veces injustas, sobre todo porque o mellor estás facendo un traballo e decía, estou non contando estes días, decía meu pai que era político, vostede non o coñeceu, pero era político, que a política municipal a veces era esa que un veciño pide 100 cousas, faz de 99, non lle faz a número 100 e criticache abertamente. Isto é un pouco o que pasa coa AED, non? A AED
Eu creo que sempre estivemos... Eu tive vostedes o saberán seguramente, unha reunión longa co presidente AED, non vou evidentemente a citar o que falamos ali, pero salimos ben da reunión, creo que foi constructiva e que foi positiva para o povo moi positiva para o povo de Lalín. Nos estamos facendo achegas a AED que consideramos importantes. Hai xente, incluso no meu partido, que non opina o mesmo, ou que opina que se debería facer de outro xeito. E son posturas políticamente lexítimas, todas elas. Con respecto ao comentario desta comerciante, bueno, hai situacións en público e hai situacións en privado. Claro, en privado non as vou a contar, evidentemente. A miña disculpa por se lle pareceu mal ese comentario foi sincera, eu chameina e dixen, oye, que saibas que eu evidentemente estaba intentando facer unha metáfora, pero tampouco pretendía ofenderte. Díxome, bueno, que con eso que lle chegaba, que me pedía unha rectificación pública. E así o fixen no seu muro. Dentro dos coñecementos de psicología que vostede pode ter, que non o dubido, eso de decir que un arrepentimento si é certo ou non é certo, cando menos é subxetivo, evidentemente, non? Porque supoño que vostede non terá a bola máxica de decidir o que se corresponde coa realidade ou non cando sale da mente de alguén, por así decirlo. E insisto que na vida política, pois, hai moitísimas situacións a este respecto. Eu vin como en este pleno a vostede pareceulle dar igual, ou non, como digo vostede. Gústame que diga o ou non, foi unha marca identificativa miña, moitos anos, sigue sendo. Algúnha máis ten. E cando se dirixían, por exemplo, a miña nai como raíña nai, por exemplo, unha absoluta falta de todo, eso a vostede importoulle pouco, non foi dentro do seu grupo, dende logo. Ou seguramente cando fixeron notas de prensa atacando vilmente a unha persona por simplemente compartir a vida conmigo, que é a miña muller. Eso parece que lle importou menos. Ou cando xente que está sentada aquí recibe ataques furibundos, por exemplo, sindicalistas, pola súa condición de muller tamén, públicamente e pola escrita. Non foron do seu grupo, neste caso tampouco. Ou cando, por exemplo, se dirixen a alguén como o fillo dun cabreiro ríndose el por salir en prensa. Estas cousas pasan tamén, de xente que está aquí, pareceulle importarlle pouco tamén, ou polo menos non a... Ou cando vemos amigos e amistades do tenente alcalde e miñas, por exemplo, salindo en fotos con círculos vermellos inhalándoos. Eso parece que tamén importa pouco. Pero voulle dicir máis, señora concelleira, evidentemente na vida política, insisto, hai días desafortunados, hai momentos desafortunados. Eu creo que é importante disculparse. A min o preocupante sería non disculparse ante este tipo de situacións. Vostede pode valorar que sexan sinceiras ou que non sexan sinceiras. Eu, por exemplo, escoito, teño aquí un dossier bastante completo. Algúnas cousas vou decir, as outras non. O presidente da Xunta, que lle di a líder do BNG que parece que está usted moi necesitada, o líder do seu partido, e parece que con eso non pasa nada, non? Ou tamén, como contestan as deputadas do PPDG a este respecto, dicindo que en esa afirmación que trataba igual a homes e a mulleres non había distinción. Eu dixen lobos e loba, efectivamente. Se asumimos o que din as deputadas do PPDG, eu creo que estaríamos nos mesmos parámetros. Fixes o ton que estou utilizando con vostede. Pero que hai máis. É dicir, o alcalde de Vilanova, co que eu teño de decir que teño unha relación bastante correcta, comí un par de veces con ele en Cambados, chama a presidenta da Deputación chacha para todo, e el PPDG admite que se trata de declaraciones desafortunadas. Foron bastante desafortunadas, foi un exceso verbal, e non sei se é machismo, eu creo que banalizan un pouco as cuestións relacionadas con machismo. Foi un exceso verbal. Eu creo que deberían, dende o Partido Popular, en vez de banalizar este tipo de cuestións relacionadas con machismo, do que non poden dar exemplo a ninguén, non estou dicindo, estamos en condición de iguais, nin recibir, nin dar exemplo a ninguén, que deberíanse, por exemplo, preocupar moitísimo máis porque o seu líder diga, o seu líder de agora mesmo, digo porque o cambiaron non hai moito, a ver canto dura, porque o seu líder de agora mesmo di que quere eliminar a lei do aborto e volvela aos parámetros de 1985. Eu creo que isto é moitísimo máis preocupante que un comentario que pode ser un exceso verbal sen dúbida censurable. E que, por certo, ao contrario dos casos que eu lle citei anteriormente, si me disculpei, cousa que os anteriores non fixeron.
teño máis metralla, prepararonme ben. Teño aquí declaracións de xente que está neste pleno que nin as quero decir porque non quero ter máis problemas, por exemplo, co señor Crespo Iglesias. É unha mostra de boa vontade porque insisto que son excesos. Eu autorizo-lle. Vale, non, xa sei. A mí Xa sei que me autoriza. Eu teño a piel dura, diga o que queira. Señor Crespo, que remedio lle queda? Pero insisto que son cuestións do día a día que ás veces perdes as formas Si e para pasa. defenderse vostede necesita utilizar algún exceso verbal meu, utilicio. Non o quero facer, non o quero facer. É unha mostra de boa vontade, cara, que non quero. Porque en 26 anos entenderá que vostede tivo máis dun exceso verbal. É así. Eu tamén os teño. Ou, cando o líder do seu partido, xa sei, hombre, cando o pagou ao final, pero estivo 26 anos, con varios excesos verbais. Ímolo deixar así. Tamén, os líderes do seu partido, en declaracións recollidas en Galdi, cando Casado bromeaba con las manadas para cazar zorras e lobas. É curioso, non? Zorras e lobas. Pero outro día estiven falando a raíz de outros temas, aquí teño outra máis do señor Crespo, do ano 2008, un exceso verbal que eu tampouco calificaría de machismo con respecto á Conselleira de Sanidade. Tampouco calificaría de machismo. É un exceso verbal da contenda política. Da contenda política. Quero dicir, pero unha costa da contenda política, insisto. Pero tamén lle quero dicir a donde iba, para ir rematando esta cuestión política, para ir rematando, que a min, en estes anos, en este pleno, chamouseme analfabeto, chulo, necio, mal nacido, palanganas, xabarín, de todo. É típico da vida política. Se non hai pel para aguantar estas cousas, a min costaba máis antes que agora. Aguantar este tipo de... Non, díxeme rematar, por favor. Despois van a poder falar o que queira. Quero decir que son cuestións propias da vida política. E que a veces hai excesos e que non teñen máis importancia. Digo que estes días estiven falando con algún colectivo feminista por outras cuestións e dixen, ahora que me están intentando dar caña porque fixen un comentario a unha comerciante desafortunado. Que opinades desto? Me decían que era banalizar, basicamente, cuestións como o machismo, que son moitísimo máis importantes que un comentario deste tipo. Recomendáronme, por certo, teño aquí un libro que xa me avanzaron que era moi aburrido, ainda non o teño, pero si leín a sinopse, é de Clarissa Clark, vou non encargar, que se chama Mulleres que pasean con lobos. É do Clarissa Clark, non sei se o saben ou non, eu entereme estes días, é unha coñecida activista polo feminismo que leva moitos anos traballando por isto nos Estados Unidos. Este libro do ano 93 titúlase Mulleres que pasean con lobos e di que toda muller leva unha loba dentro e desenvolve este argumento. Eu creo que brillantemente no que puiden ler. Por eso me decían estas persoas de Santiago, do colectivo feminista, me decían, eu creo que diches no clavo. É dicir, non é un insulto en absoluto, aínda que a outra parte poida tomalo como un insulto, claro, evidentemente. Ainda que me dixo que non, pero bueno, que era unha falta de respeto. Bueno, non lle deu máis importancia a outra parte. Pero tamén lle quero decir, señora concelleira, que é evidente que a puxeron a vostede a defender esta cuestión, ou que se puxo vostede a defender esta cuestión, por cuestións que os dous o sabemos, eu non lle vou entrar ao trapo, eu se lle digo que eu non son Arias Cañete, no sentido de que non considero que este agora mesmo en unha posición de inferioridade cara a vostede por a súa condición de muller, senón que estou en unha condición de igual. Arias Cañete nos debates decía que debatir con unha muller era poñelo en unha situación de inferioridade, membro do seu partido destacado. Eu nunca diría esa cousa, creo que estamos en unha posición de... Bueno, eu non teño 5 minutos, debería saber o ROF, eu non teño 5 minutos, eu son o alcalde, de momento, polo menos, vale. E que, despois, eu vou deixar falar o que queira, non se preocupe. É que, evidentemente, eu non considero que este con respecto a vostede ninguna posición de inferioridade. Ainda que sei que é o que pretenden vostedes con isto, claro, isto é o que pretenden. E pouco máis, decirlle que tamén, como xa os coñezo, eu encarguei un informe á Oficina de Igualdade. O informe que vostedes querían, que eu teño. O informe da Oficina de Igualdade. Pasarei estes días máis adiante, pero quero que lle diga que a miña formulación, metida por registro, número de registro 1213, é sobre un escrito no que citaba lobos e loba que a mínima soman a patiña por si estas palabras puderan considerarse algún tenor machista ou simplemente un exceso verbal entre iguais. Xa lle pasarei, pero só lle vou quitar unha frase do que diga isto. No momento actual, a min
eu comparto que diste informe, por certo. No momento actual, onde as mulleres son asasinadas, violadas e agredidas sexualmente cada día, entendemos que as políticas de igualdade e a atención ás vítimas de violencia de xénero son, para a Oficina de Igualdade, o trascendente, o importante e o urxente. Como dicíndolles que mellor se dediquen a outras cousas. He dito iso, paso a palabra. Nada, só pedirle que por favor me deixe máis de 3 minutos porque quería falar de varias cousas, vou intentar ser breve. Por unha parte vou levar un pouco de orden, o de que non é un insulto. Ese libro, por certo, que menciona, cando le agradezcolle que fale comigo, porque ese libro comeza falando da diferencia que hai xa no termo sexista entre lobo e loba. É dicir, sabe vostede que coa lingua que temos, que a veces é sexista en sí, igual que zorro e zorra, chamarlle zorro a un home, chamarlle astuto, chamarlle zorra a unha muller é outra cousa. O mesmo pasa con lobo e loba. Ese libro comeza falando disto. Este libro comeza falando diso. Comeza falando de que loba, según o diccionario, loba, segundo o diccionario, fala de que é unha muller sexualmente atractiva e iso fai ver... Non era o caso. Iso fai entrever perfectamente ese uso da linguaxe machista atendendo como lobo a unha cuestión de forza e como loba a unha cuestión sexual e sexista. É como empeza ese libro e logo fala de que en realidad a loba que todas as mulleres levamos dentro é realmente o mellor esa forza ou ese espírito de loita e demais. O que creo que vostede sabe igual que a min que non se refería nese comentario. Insisto que vexo a súa condición de psicóloga, que sabe perfectamente a análise da miña mente, está ben? Home, eu analizo o seguinte, e pode ser mellor análisis ou non, pero se vostede publica eso e o día seguinte chama a persona afectada para pedir disculpas, algo de malo debeu de ver vostede. Estou dicindo que por se lle parece mal, xa lle expliquei que era unha metáfora. Perdón, eu se me deixara falar, eu a vostede non o interrompín, entón agradecíalle que me deixara. Unha vez, depois de que levaba rato. Entón, eu o que lle quero dicir é que vostede pasou do insulto á metáfora, da metáfora ao eufemismo. Ao final vai ser certo que vostede ten un vocabulario moito máis extenso que o resto que estamos aquí, porque ser barrio bajera, hijo de puta ou loba para vostede non é insulto, oxalá nunca escoitemos que son insultos para vostede. Xa llos dixen antes. Penso sinceramente que o perdón non foi sincero, porque vostede, se quere pedir perdón e rectificar públicamente, vostede di que o fixo no seu muro. E vostede, eu non controlo moito de redes sociais nin de Facebook, porque basicamente non o teño. Parece que me sigue. Que? Parece que me sigue. Sabe que pasa? Que igual co de ou non, eu pensaba cando viña aquí que tiña que preparar os temas políticamente. Cando vostede me enseñou que isto era a guerra, aprendía que teño que vir coñecendo tamén o inimigo. Os agradezco de que me siga. Vale. Entón, decirlle que esa rectificación pública, sabe vostede, igual que a min, ainda que eu non uso as redes sociais, decirlle que sabe que non ten o mesmo alcance o comentario que pon vostede no seu muro que o que pon vostede contestando a unha publicación da Comerciante. Con lo cual, se vostede quere enmendar o dano que puido facer e fixo con ese insulto, o normal sería que vostede teña a valentía, que está claro que non a ten, de poñer no mesmo sitio onde puxo o insulto e o desprestixio, poñer a rectificación e o perdón. Eso por un lado. Por outro lado, vostede ten que me perdoar a min. Pero non vai a pensar que vostede di que o importante é pedir desculpas. Home, pedir desculpas está ben, pero iso non legitima a facer o que lle dé a gana sabendo que logo vai ter a opción de pedir desculpas. Eu digolle unha cousa. Vostede que presume de moi cristián, eu diríalle que bote un repasiño a como se otorga o perdón. E o mínimo é o propósito da enmenda. E asegúrolle que vostede neso ten moito que calar. E non só iso. Non, ha de me dicir que enmendou moito. Fálame vostede de un montón de representantes públicos que lle parecerá ben o que fixeron, porque vostede se compara con eles. Home, eu pediríalle como alcalde de Lalín e eu como cidadán que, por favor,
suba un pouco o listón, porque se o pon tan baixo, obviamente é fácil que chegue a él, non? Vou a topar con eles, se o baixo, é certo. Entón, bueno, pois entón poño o listón onde faga falta. Bueno, vaya rematando. Os lalineses creo que merecemos algo máis. Vaya rematando. Ponme de exemplo, fálame de un comentario de Xosé Crespo no ano 2008. Vostede podeme dicir cantos leva en 4 anos? E a maior parte deles a mulleres. Non, teño varios, pero digo que non quero dicir. Xa, en 25 anos. E vostede en 4 anos, se vostede nun mes somos capaces de recolleitar nas redes sociais e demais máis de 3 ou 4 por mes. Ao mellor, entonces, non hai que banalizalo. Non hai que banalizar o machismo. Pero, home, sorpréndeme que as asociacións feministas lle digan que eso non importa. Porque, sinceramente, creo que hai que combater o machismo desde o máis baixo e desde os micromachismos. E vostede debería saber que, home, machista eu non lle chamo, pero, obviamente, ten que certos comportamentos que vaime recoñecer cun tufiño, sí que teñen. Gracias. Perdón, que se me deixa un pouquinho máis, porque, obviamente... Un minuto. Decirlle a Juan José, para levar un pouco de orden e logo sigo, que, home, eu creo que non importa con quen simpatiza esa comerciante. Eu creo que, precisamente, é unha persoa que se caracteriza por ser franca e directa, con calquera que se lle poña enfrente. Volvo ao discurso... Solo eso, non lle vas a decir nada máis. Que o resto fago como vostede. Bueno, fago como vostede non. Hoxe, sorprendentemente, todo o seu discurso, ou o 90%, basouse no señor Juan José, cando di que non lle vai a facer caso. O 90% do seu discurso foi basado no que dixo Juan José, no que fixo Juan José e demais. Pero, bueno, dicirlle que, home, que isto é solo política, eu creo que vostede xa está moi trafuscado co que é política. Trafuscado? Porque, sí, ou ofuscado, ou... Sabe que pasa? Que vostede ten un dicionario moi amplo, e eu teño un dicionario amplo de palabras que se usan na miña casa que non creo que sean simplemente para saber o que me está dicindo, nada máis. Sabe. Eu quero saber o que me está dicindo, nada máis. Pois mire, ofuscado, confundido. Ao mellor, se vas así polas aldeas, sabe o que é trafuscado, porque dicímolo moitas veces, aínda que non figure no dicionario. Teño que empezar aí polas aldeas. Decirlle que, home, eu non creo que isto sea solo política. E se cree que buscamos un titular, eu creo que o titular o buscou usted sin querer ou querendo. Decirlle tamén que, home, fálame vostede que eu veño de vitimista. Pois vostede hoxe, a upa, menos mal que son eu a víctima. E falaba tamén de seu pai. Non dixen yo ante o meu que non iba a dicir isto. Pero cando é unha persona que lle doeu especialmente o de Barrio Bajera. Creo que todo o demais importou menos. O de Barrio Bajera chegou a alma. E onte cando veu a nota de prensa, díxome: non é machismo, Eva. É que se sinte moi pequeniño. E hasta creo que ten razón. Creo que non vale a pena nin discutir con vostede, porque todos sabemos que o único que sabe facer cando as cousas non lle van ben é atacar. E se pensa que a persona que ten enfrente é un pouco máis débil que a vostede, faino en doble medida. Gracias. Solo para finalizar, decir... Leva 8 minutos. Finalizo. Quería saber se vostede vai dar liberdade de voto para que cada quen defenda o que pensa realmente, porque eu dixen antes que a min no meu partido non me condicionan, e podo dicir abertamente o que penso. A min gustaríame saber se dá liberdade de voto. Liberdade de voto concedida. Remato dicindo... Sí, adiante. A ver. 3 minutos. De acordo. Loba, en latín, del vulgo romano... Lupus lupi. Referida, no, del vulgo, vamos a falar por outro lado, que son as prostitutas de las colinas capitolinas que rodean Roma. Usted chamou hijo de puta a este concelleiro. Bueno, ahora estálle chamando a esta muller tamén puta. Mire, agora mismo, usted está chamando esa acepción. Para facer o que fai o Servicio de Igualdade non o precisamos para nada. Debate que poñeremos a partir de 2019. Reestructurar, que significa? Pois pode significar perfectamente cambiar uns funcionarios por outros. Ou pode dicir que ao mellor non necesitamos 2 funcionarios aí. Ou pode ser perfectamente acabar con este servicio. Mire, palanganas. Pero que vostede é un palanganas. Porque é esa persona que actúa con fanfarronería, con pedantería e con arrogancia. Vostede é un palanganas, vostede é un jabalí.
como tamén o son eu un pouco, se queremos, bueno, eu tamén son, métome, e chego hasta o final das consecuencias. E vostede chega hasta o final das consecuencias. En este sentido, que tiña era que humildarse, pedir disculpas e nada máis. Vostede, se lle chama puta a esta señora, está lle chamando que a cambio de sexo, chamoulle a miña nai. Por moito que digo ao señor secretario, persoa que teño un trato cordial, pois equivocouse, señor secretario, hijo de puta, aquí en Roma é onde lle cadre. Mire, este Covarrubias define esta palabra puta como podrida, como ramera, esa muller que sempre cheira mal, que está podrida, é ramera, está chamando eso. Vostede é o que está facendo. Póñanlle os tabús que queiran ás palabras. Mire, este goberno non é para nada, exemplar no tema do machismo. Houve unha denuncia, non, a un concelleiro do PSOE. O teniente alcalde do caso de Vilatuxe está aí. O agente de igualdade dedicándose a facer informes para decir cousas de mí que non ten dicir. Vostedes, vou non contar, hasta o día dos dolores das festas dos dolores, dixeron, Juan José discuteu con un veciño de Lalín e non se das cuenta que era un amigo meu que ten a voz alta e veu outro amigo na plaza de igrexa e dixo, que tal? Inventan esa cousa, inventaronlle a concelleira do Corpiño isto. Inventan, pero cando se sobrepasan e din puta, eso é, non sei, para vostedes esas palabras non sei que son. Mire, pois, aí está todo. Vostede faltou moito ao respeto, pida disculpas e nada máis. É o que ten que facer. Gracias. Remato esta cuestión dicindo, gustaríame que se me, señora concelleira, se é tan amable en atenderme, sí, gracias. Que mire, a ver como digo. Lalín ten a sorte de ter, non me estou comparando con ningún período histórico deste pobo, un goberno feminista e un alcalde feminista, que facemos accións polos dereitos de precisamente colectivos. Agradezcolle que diga que vostede, que isto pode ter un tufo machista, pero que non é machismo, eu agradezcolle eso, porque me parecía un exceso, entón agradezcolle ese matiz que fixo vostede. E tamén lle agradezco que miren nas dúas direccións, que primeiro hai moito que barrer na casa de un, na casa política de un. Digo, sí, eu teño que aplicalo, eu digo en primeira persona, que apliquen na súa casa moito, que defenda, como fixo a exemplar secretaria xeral de Igualdade que ten a Xunta de Galicia, exemplar, enfrontándose ao seu propio partido cando din cuestións como as de volver a tempos antediluvianos con cuestións tan importantes para a muller como a lei do aborto, e que se quere permanecer na vida política, eso evidentemente depende de vostede, do seu partido, eu non faltaría máis, non teño nada que decir, que saiba que en moitas ocasións probablemente hai excesos, dos que nos arrepentimos, e que eu cando cometo un exceso me arrepinto, sempre, se non o digo, hai excesos que considero algunha xente que non me arrepentín e non o dixen, e que seguramente falando, como falamos inmediatamente coa ED, con esta comerciante, todos estos, se solucionan as cousas en tempo récord e non quedan enquistadas para perxudicar o bo desenvolvemento do pobo de Lalín. E que leven o listón do debate de cuestións tan importantes como o machismo, que, insisto, colectivos de Santiago me dixeron claramente que semellaba que con esta cuestión se estaban a banalizar. E non son afirmacións miñas. Moitas gracias. Procedemos á votación. Entendo que non sei se queren quitar o punto de elevar a oficina de igualdade, porque o informe está feito como queiran vostedes, da igual. No, simplemente, ao mellor pedíndolle nós, faríano de outro xeito. Digo... Bueno, ao mellor pode ser, claro. Pois nada, votos a favor, hai liberdade de voto, por certo. Votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra, abstencións, non hai, moi ben. Pois... Bueno, sí, moi ben. Lara pasouse, podo dicirlo, Lara, todo o tempo mandándome mensaje. E que miren as acepcións da Real Academia Galega e tamén do dicionario sobre esa cuestión. Vostede recomendou un libro, xa lle dixen que cando lea que fale comigo. Rematei. En todo caso, Eva, por alusións. Rematei. Espera un segundo. Por alusións. Aquí, a liberdade do voto.
A liberdade do voto témola todos. Sí, e en contra outra alusión, bueno, nin caso. O que sí me preocupa é que aquí se acusou de enchufismo ao goberno anterior e parece que pasou a cousa veladamente de lado, cando o concelleiro non ha escrito, falou de como supostamente un home ou unha muller... Gracias a Dios este concelleiro non ha escrito, ben meténdose co PP desde fai 8 anos e cando teño que dicir que estas familias para min non ten a palabra. Poderían ser simpatizantes do PP e agora non... Non ten a palabra. Queres rematar? Veña, seguinte punto, por favor. Perdón que cortei a todo o mundo. Creo que por alusións tiña que aínda poder falar. Sigue. Pido volver a falar por... Continúe, por favor. Utilice o micro, se tan amable. Adiante. A ver se vou volver a cortar, porque intentei... Ten vostede rous e preguntas despois se quere facer calquera cuestión. De acordo? Gracias. Empezamos logo. Sí, eu quero que se voten as dúas en conxunto, non as vou expoñer, simplemente traigo esta moción pedíndolle, se pode ser ao PP, que volva a votar a favor destas mocións, como xente saiu desta sala, a ver se poden volver a entrar. A miña intención é que se informe sobre que se cumpla o acordo plenario que no seu momento se fixo, que nunca se cumpliu. Non entendemos por que non se cumplen estes acordos plenarios. Son acordos plenarios que para nós parecennos tremendamente importantes, xa que chegado un momento non se pode xerar nese informe que os técnicos poidan atestiguar cousas como se houve total transparencia dentro de algún proceso, como de Acciona, se publicaron os contratos, se isto é facer transparencia desde o punto de vista do Concello. Parecenos moi importante, as dúas mocións xa digo que quero que se voten en conxunto, se o PP ten a ben volvelas a apoiar, porque chegado o momento aportarase ao fiscal, se aquí este pleno, non este pleno, se estes funcionarios non realizan o que teñen que realizar, pois terá que ser o fiscal quen lle pida certos informes para que poidan seguir investigando dentro dos procesos xudiciais abertos. Parécenos que, como temos dito, houbo contratos como o de Xac que poden ser unha baixa temeraria tremendamente grave e parécenos moi raro que se chegaran a contratar a estas empresas cando non poseían o instrumental necesario, cando non poseían a maquinaria, non? Parécenos que vimos e afirmamos que existiron alquileres totalmente ridículos, un aluguer ofertado que non chega nin a €1 día, unha motosierra. Porque isto de motivar a ausencia, vamos a votar a ausencia e despois falamos desto. Bueno, que quería expoñer un pouco máis para... Mira como está ali prensa do Concello, como se dou conta perfectamente do interese que eu neste momento teño de un pouco esperar polo voto do PP, non? Expuñíase nervioso César Carracedo por algo, será. Votos... Xo sei que hai que votar a urxencia, pero eu quero perder no tempo para ver se chega todo o mundo do PP aquí a votar esta moción. Votos a favor da urxencia da moción? No, intentei meter rollo para diante. Estou dirixindo o pleno. Intentei meter rollo para diante para que chegue. Votos a favor da urxencia da moción? Votos en contra? Votos a favor da urxencia das dúas mocións? Outra vez? Votos en contra? Queda rexeitada a urxencia. Rogos e preguntas. Adiante, por favor, Partido Popular. Entonces, teño que volver a traer para o próximo pleno. Por que non está Marisa? Como te despistes moito, non che van quedar plenos. Xa votamos dúas veces. Voto de calidad. Señor secretario, recórdolle que esta moción está aprobada en pleno. A ver se fan o informe. Porque pareceme un agravio. Partido Popular, rogos e preguntas se son tan amables. Te hacía algún rogo. Ben. Sí. Receitouse a urxencia. Adiante, señor Crespo. Vai haber que poñer un baño aquí interno.
Bueno. Eu simplemente quero aproveitar para felicitar a Eva por os coñecementos que ten que me deixou abraiado. A verdade é que non sabía nin que había lido ese libro do que fixo su excelencia o señor alcalde. Por favor, rogo se pregunta. Sí, eu simplemente lle fago un rogo que a humildade é unha característica que os humanos debemos poñer, sin duda, que poñer encima da mesa. Estás rindo todo... No, perdóneme, é que non sabe o que vou dicir. Bueno, sí. Eu se me deixa... Por que ten a... Pregolle desculpas. Por que me interrumpen constantemente cando falo? Non lle dará igual facelo ao final? Pregolle desculpas. Eu só lle digo que no meu exercicio da vida política desde que empecé hasta hoxe mesmo tamén pude cometer excesos, pero digolle unha cousa, cando cometín algún, normalmente foi con xente, digamos, política como a min. Política como a min. Digolle que non. Con veciños non lle é por aí. E mira unha cousa, eu lembrome cando pasou o da conselleira, ensínollo despois. Lembrome cando pasou o da conselleira, a ver, isto é rogo son preguntas. Eu simplemente eu fagolle un rogo. Creo que fui moi correcto con vostede. Eu fagolle un rogo. Fui moi correcto con vostede. Que sexa máis humilde do que é. E, sobre todo, fagolle outro rogo, que sexa como é por dentro, que non pasa nada. Porque aquí conocémonos todos, que sexa como é por dentro, todos temos defectos e temos verdade. Cando un quere poñer unha faciana distinta do que é, cando a caga. Por lo tanto, sexa como é por dentro, non pasa nada. Non pasa nada, non hai que presumir do que non é, que despois pasan estas cousas. Teñen algunha cousa máis? Vale, pois eu... sí, vostede, diga. Simplemente o que che decía antes, eu rogo que o goberno, eu creo que trato a todos os lalinenses sin vetalos pola súa cor, o que non me gusta en algún momento xo teño que decir direino, pídolle a este goberno que trate a todos os lalinenses por igual e que non goberne en función de se unha persoa é máis crítica co goberno ou menos crítica, ou vai nunhas listas ou non vai nunhas listas. A min os cartos que se lle dean a certos colectivos, xa digo que me parecen positivos, pero quería evidenciar de forma simbólica que hai outros colectivos que por ser críticos nas redes non teñen a participación en eventos. E, por exemplo, Xavier Díaz costa 15.000 euros e outros eventos de 1.000 euros ou de 800 euros de xente do pueblo con grandes profesionales, pois están vetados. Esa era a imaxe que quería eu dar neste momento, o meu apoio para os colectivos que están traballando fuerte por facer medrar Lalín, e pídovos a vos que gobernedes para todos os lalinenses e que non deixedes excluídos a lalinenses por non abanicarvos. Vale, eu remato con, se me dan 30 segundos, son tan amables, combinando a Corporación Municipal a asistencia aos actos da Feira do Cocido, pedindo unidade de acción en esta cuestión, e como parece que ven un fin de semana no que veñen miles e miles de visitantes e que vai haber bo tempo, despois dun traballo inxente que se estivo facendo, igual que se fixo durante moitos anos, que esteamos todos á altura das circunstancias. Moitas gracias por isto, que evidentemente non o dubido, estou seguro. Moitas gracias a todos.